Ben, son as 12 un minuto, arrancamos a sesión plenaria do 30 de setembro do ano 2024. O punto número 1, a parte resolutiva, o expediente 603/2024 de información económica e financiera da conta xeral do exercicio 2023. Se alguén ten algunha consideración, o Partido Popular? Algunha cuestión que quera comentar? Bloque Nacionalista Galego? Sí, un pequeno comentario sobre a conta xeral do 2023. Non temos máis que engadir que xa viñamos dicindo nos últimos plenos en respecto da xestión económica. Xa falamos no seu momento do cálculo do remanente de tesorería de 2023, que podía ser algo irreal ou trasladar case 300.000 euros de facturas dun ano a outro. Comentamos que o Goberno gastou en 3 anos todo o remanente que tiña acumulado en 2020, máis de 1.600.000 euros, e que eran os aforros dos que dispoñía o Concello. Xa falamos de que o Goberno axudicou novos contratos da luz e do lixo que incrementaron moitos custes sobre o que viña pagando o Concello por estes servizos, e recordamos, unha vez máis, a raíz da conta xeral de 2023, que levamos 2 anos sen que o Goberno trae a pleno un orzamento para debate, que é a súa principal obriga como Goberno. Por iso que lle pedimos a responsabilidade e ter un debate serio neste pleno sobre que servicios queremos ofrecer como Concello e como queremos custealos, sobre cales son as nosas prioridades e deixarnos de improvisar. Por certo, aproveitamos tamén para comentar que somos coñecedores, que levan vostedes meses comentando coas asociacións, insinuando que non se van facer certos pagos, o que corresponde pagar o Concello, e que a culpa é do BNG. Somos coñecedores e así non lo comentan os veciños, non falamos por falar. Así é como asumen a responsabilidade da súa xestión, parece ser, culpando do que non fan a oposición, que non lles dixía todo o que vostedes queren. Nos sentímolo, tendemos novamente a man para elaborar os presupostos para 2025 e pedimoslle que por favor os traia e se abra a negociar con nós as liñas básicas dese documento. Bueno, como xa temos comentado en moitísimas ocasións, este expediente que teremos hoxe para aprobación definitiva é un expediente de carácter estrictamente técnico, que foi supervisado en todos os seus pasos polo interventor. É importante destacar que consta de un informe favorable sobre o seu contido, a súa forma e o seu tenor por parte do interventor, e que ademais non existe ningún tipo de alegación a esta conta xeral durante todo o exercicio, non consta ninguna alegación a esta conta xeral do exercicio 23, o que reforza tamén a súa corrección. Entonces, penso que neste momento de procedimento, non sei se vostedes les interesa políticamente entrar en detalle dos valores específicos da conta xeral, pero realmente non é este o motivo desta votación. O que sí é claro a ciudadanía que nos está vendo é que este procedimento segueu os plazos e os pasos que marca a normativa e que cada grupo político tivo a ocasión de presentar as súas alegacións durante o período correspondente e, repito, non foron presentadas. En todo caso, entendo que en este punto de procedimento do noso objetivo xeral debería ser, de toda a corporación, garantizar que a conta xeral se aprobe sen máis debate político. Eu non vou entrar a valorar cuestións económicas de novo con vostedes en este debate porque non é o momento no que corresponde. Alguna cuestión máis? Vale, pois vamos logo a votar a aprobación da conta xeral. Votos a favor? Abstencións? Vale, o seguinte punto orden do día, o expediente 1220/2024, disposicións normativas, aprobación, modificación ou derogación dos festivos locais do ano 2025. Algúna consideración? Bueno, nós en este punto, simplemente en relación con como se desenrolou todo o tema da elección dos festivos locais, e simplemente en relación con esa consulta que se fixo, entendemos que esa consulta non foi unha consulta, bueno, primeiro consensuada polo menos con este grupo, e creemos que con ningún dos grupos que formamos este plenario. E, polo tanto, vimos as deficiencias que tiña esa convocatoria, tanto na súa formulación das preguntas á ciudadanía, como tamén no seu desenvolvemento, sobre todo porque vimos que non se facilitaba
que pois, dende as distintas parroquias se poidera votar, igual que se podía facer nas vilas. Por lo tanto, o que pedimos é que pois, estas cuestións sean consensuadas cos distintos grupos, que estas consultas e a forma de facelas sean consensuadas, e, sobre todo, pois, que non busquemos problemas onde non os hai, porque, ao final, o que vimos é que para o único que valeu esta consulta pois foi para xerar máis problemas entre a cidadanía e para pois, xerar ou despertar certas rivalidades entre colectivos e distintas parroquias do Concello. Por lo tanto, entendemos que isto non é o mellor para o Concello nin para os veciños e o que pedimos é que en adiante, antes de levar a cabo unha consulta popular, que tamén se consensúe cos grupos, porque realmente os grupos o que facemos ou polo que estamos aquí é porque somos a representación dos veciños neste plenario e, sobre todo, con decisións que despois teñen que vir a pleno. Entendemos que non é a maneira correcta de facelo e, polo tanto, pois solicitamos que se volve a plantear unha consulta deste tipo se faga de outro xeito, sobre todo porque vimos ademais tamén que os recursos que se consumiron do Concello nesta cuestión, pois, sobre todo por como se organizou, pois, entendemos que non foi a máis aceitada. Por parte do BNG? Ben, dende o BNG, pois, consideramos que sí que está ben facer este tipo de consultas públicas, que sexan os veciños os que poidan decidir. É ben certo que o ano pasado pois, acordouse que este ano pois, se levase a cabo a mesma, entón non nos consideramos que cabe preguntarse porque o Goberno neste sentido pois, tamén non quixo consultar outros temas que serían de especial relevancia para os cidadáns, como poden ser a realización de obras ou a firma de contratos como o do lixo ou como o da luz, porque iso sí que supuxeron un incremento do gasto municipal. Está ben que se realicen estes procesos, pero sempre que se cumpran todos os principios fundamentais, para que non haxa ningunha dúbida de que o proceso é limpo e xusto. Nós queremos matizar 3 puntos. En primeiro lugar, se é o Pleno o que ten a última palabra e o que aproba as datas dos festivos, o normal sería que fose tamén o Pleno o que convocase esta consulta o que establecese unhas normas. Esta consulta foi convocada polo Goberno sen ter en conta a opinión de ningunha das demais forzas políticas, que constituímos esta corporación e a veces se esquece que representamos a toda a veciñanza. En segundo lugar, tamén temos que falar pois, de como foron realizadas as papeletas. Nós tamén fomos claros, tamén amosamos a nosa disconformidade con como estaban establecidas. O Goberno pois, debería ter establecido unha lista pechada de opcións que previamente tería que ser consensuada tanto co Pleno como cos colectivos sociais locais, para que así as opcións pois, competisen en igualdade e a consulta pois, non fose sesgada, evitando tamén que houbese diferencias de criterio polas datas de libre elección. E, por último, en terceiro punto, temos que lamentar que non todo o mundo tivese as mesmas posibilidades para facer efectivo o seu voto, porque non se tivo en conta nin o rural, nin tampouco se tiveron en conta as xornadas laborais. Quizáis así, pois, houbéramos tido unha maior participación en todo este proceso. Por todos estes motivos, o que dou como resultado foi unha consulta con moitísimas dúbidas e un reconto con uns criterios un pouco cambiantes no transcurso do mesmo. Dende o BNG defendemos un proceso que sexa xusto, transparente e con igualdade para todos os veciños e veciñas, pero queda claro que este proceso foi unha mostra máis de como actúa o Goberno, a costas do Pleno, aínda estando en minoría. Nós, como membros da corporación, rexeitamos totalmente as formas nas que se levou a cabo todo este proceso, toda a crispación que provocou neste pobo, pero respetamos e cremos na boa fe da veciñanza que votou na medida das súas posibilidades, hai que dicilo, e máis o traballo que sí que realizaron os funcionarios deste Concello. Por parte do Grupo Socialista. Ben, bo día a todos e a todas. Antes de nada, dentro deste grupo de goberno queremos amosar respecto a este tema pois o noso agradecemento a toda a veciñanza que participou neste proceso. Foron, como sabedes, 1.267 persoas as que exerceron o seu dereito a voto e, por suposto, tamén agradecer a todas as asociacións e colectivos que organizan pois as diferentes celebracións que se mencionaron nesta consulta.
Por suposto tamén os funcionarios e funcionarias municipais que se encargaron de coordinar todo o proceso, un proceso que cremos que se levou a cabo de forma dilixente e con transparencia. E dito isto, quero recordar que o que vimos a facer hoxe aquí non é máis que refrendar unha proposta que sae do pobo de Silleda, ao igual que se fixo en outras dúas ocasións anteriores, concretamente nos anos 2004 e despois máis tarde no 2009. Traemos a proposta de fixar a partir do ano 2025 as dúas datas que recabaron o maior apoio dos veciños e veciñas de Silleda. Podemos darlle todas as voltas que queiramos a como se fixo, dicir que había outras formas de facelo, pero o certo é que os veciños e as veciñas falaron e hoxe temos aquí enriba da mesa o resultado. Durante os días previos a esa consulta e tamén incluso durante os 5 días que durou o proceso tivemos que escoitar moitas críticas por parte dos grupos da oposición, incluso que se estaban facendo movimentos estranos, que se discriminamos o rural, que tentamos dividir a xente, pero o certo, a única realidade é que este goberno fixo este proceso coa mellor das intencións, que era a de fomentar a participación veciñal nun tema como son os festivos locais, no que creo que todas e todos sabíamos que había distintas sensibilidades. Aquí non houve ningún movimento estrano, levantouse acta por parte da secretaria no momento da apertura das mesas, se precintaron con precintos numerados as urnas, e só se colocaron dúas, que foi outra das cousas máis criticadas nos dous cascos urbanos por varias razóns. A primeira delas é que tanto o Concello de Silleda, tanto esta casa como o Centro Cultural Vista Alegre son dous centros municipais que teñen respectivamente horario de mañá e de tarde. Levar as urnas a todas as parroquias suporía unha logística que nestes momentos pois non podíamos realizar. A segunda razón pola que se optou foi para evitar posibles duplicidades e para garantir precisamente unha maior transparencia, porque utilizamos únicamente un só censo de persoas con dereito a voto que se foi movendo de un centro a outro, salía de aquí polas mañás custodiada polos funcionarios e chegaba a bandeira pola tarde, co cal se evitou tamén a posibilidade de que alguén, pois pode ser que houbera esa posibilidade, tivera a tentación de exercer dúas veces o seu dereito a voto. E non se levaron as urnas ás parroquias, como dixen antes, pola gran logística que iso implicaba, e aínda así participou nesta votación xente das 33 parroquias que forman este concello, desde Refoxos hasta Cira, pasando por Vilar, por Bandeira, por Lamela e por todas, hai xente de todas as parroquias que participou neste proceso. E repito, gracias a todos e a todas. Nós xa viñamos dicindo dende o ano pasado, como ben recordaba a voceira do BNG, e así consta incluso na acta do pleno do 28 de setembro do ano pasado, cando aprobamos os festivos locais deste 2024, que se iba a facer unha nova enquisa sobre os festivos locais. E iso foi o que fixemos. Neste momento, a este grupo lle toca a responsabilidade de gobernar e tomamos a decisión de facelo desta forma. Poderíase facer de outra forma? Sí, de moitas, por suposto, pero seguramente non chegaríamos a acordo sobre a forma ideal para este proceso. Por lo tanto, repito, o que traemos hoxe aquí é a vontade do pobo e creo que é algo, como decía tamén antes a voceira do BNG, que debe ser incuestionable para quen cree no poder da democracia e nas distintas fórmulas de participación cidadá, que seguramente se farán con máis cuestións dende este Concello. Alguna cuestión? Por o Partido Popular? Sí, no, nos reiteramos, o sea, ao final aquí o que houbo pois foi unha decisión unilateral por parte do grupo de goberno sin contar co resto de grupos da oposición e como vimos esas deficiencias deronse, non xa só porque digamos non, sino porque así manifestou a parte da cidadanía do Concello. Ao final, en relación ca participación, bueno, vimos o número de participación que houbo e vimos as dificultades que había por moita xente das parroquias para poder participar. Isto, vimos incluso que xente das propias vilas de Silleda tiña que desplazarse a Santiago, a Bandeira e ao revés para poder votar, porque non se habilitou polas tardes unha urna na localidade de Silleda, nin polas mañás tampouco na localidade de Bandeira. Nos entendemos que había tamén espacios onde se podían ter esas urnas instaladas nas parroquias, pero limitouse desa maneira. Ao final, o que temos é que a xente das parroquias veuse moito máis limitada a hora de poder exercer o seu dereito a participar na toma de decisións.
se logísticamente era moi complicado, pois eso evidentemente temos que telo en conta a hora de facer estas consultas. O que non se pode decir é que porque xa logísticamente complicado, que os veciños do rural teñan unha vez máis que ser cidadáns de segunda no noso concello. Eso é o que non se pode permitir e o que non pode ser. Sobre todo porque sabemos que na maior parte das parroquias o que temos é poboación pois moi envellecida, que lle resulta moi complicado desplazarse e moitas veces non teñen medios para poder desplazarse ás distintas localidades para poder acudir a estas votacións. Por lo tanto, o que pedimos é que se consensúe, sobre todo tamén en relación cas preguntas que se facían, porque de nada vale que nos, ou que nesa consulta, en relación con determinadas celebracións festivas, salga unha determinada data se despois as propias comisións non son a data que queren. Por exemplo, sabimos como Fallanos cambiouse o luns festivo de Silleda polo viernes, porque así se pediu polas comisións organizadoras, porque entendían que era o mellor día para eles e porque a efectos de organizar e de levar a cabo os eventos que tiñan programados, o que lle conviña era ter ese viernes e non o lunes, porque o lunes non lle resultaba propicio. Pouco favor lle faríamos a ningunha das comisións de festa, que traballa moitísimo e que se implican moitísimo neses eventos, se ao final, nesta votación, pois en vez do viernes houbera salido o luns. Ao final, entendemos que eso tampouco non sería unha boa decisión, que non sería para os fins ou non sería con esa idea de axudar as distintas agrupacións que desenvolven estas citas festivas e, polo tanto, entendemos que non se fixo da mellor maneira e, ao final, isto moitas veces pasa porque as cousas se fan cunha única mirada e só ca decisión unilateral do goberno, que, como decimos, ademais está en minoría e tiña que traer esa proposta aquí a esta sesión plenaria. Dende os distintos grupos, os distintos concelleiros, somos representantes dos veciños e así nos elixiron para tomar decisións e para gobernar, que foi outra das moitas cousas que nos trasladaron os veciños, é dicir, ao final, nós estamos aquí para algo, e esa é unha decisión que, polo menos, si na toma da decisión de facer o referéndum de como se ia a facer e de como ia a ser a consulta, entendemos que debería de partir consensuada desde este plenario. Non foi esa a decisión por parte do grupo de goberno e os resultados están aí para velo. Por lo tanto, calquer veciño que pudo ver como se desenrolou esta consulta veciñal, esta consulta popular, ao final foron conscientes das eivas cas que partían e de como se plantexou. A responsabilidade, como decimos, é do grupo de goberno, única e exclusivamente, porque realmente non se quiso contar, unha vez máis, co resto dos grupos da oposición. Por parte do BNG? Só dicir que nós non cuestionamos os resultados, nós simplemente cuestionamos as formas nas que se levou a cabo o proceso, non consideramos que sexa moi difícil chegar a acordos, pero polo menos hai que intentalo. Ben, para poner xa fin ao remate, o debate, eu quixera antes facer dúas reflexións. Primeiro, din vostedes que é moi difícil que os veciños e veciñas das parroquias viñeran a votar aquí. Eu celebraba todos os días, como vía todas as mañás, moitísima xente das parroquias votando en este edificio consistorial, porque viñan facer gestións. A Silleda aproveitaba para vir aquí a facelo. De feito, votaron xente de todas as parroquias. Tamén me molesta ou me preocupa, máis ben, perdón pola expresión, me preocupa que alguén poda decir que poda ser un problema que alguén se teña que desplazar dentro do propio territorio para exercer o seu voto. Dicir, parece que os de Silleda non podemos ir á Bandeira e os da Bandeira non podemos vir a Silleda. Eu non sei se eso é tamén alimentar a crispación a que antes facía vostede referencia, non? Eu creo que este resultado pon por fin a esa suposta crispación que non sei que algúns intentaban intencionalmente alimentar. Vostedes mesmos o fixeron durante o proceso electoral cas súas declaracións nos medios de comunicación, vostedes o fixeron durante o proceso electoral acudindo aos centros de votación todos os días como se foran observadores da ONU do proceso electoral, porque ali estaba todas as tardes a Bandeira, ou xerando tamén algún tipo de ruido con propostas que tiñan moi pouca querencia para ser serias nun proceso de referéndum popular como este. Este resultado evidencia que as diferencias entre Silleda e Bandeira existen solamente en algunhas cabezas, pero que no día a día dos cidadáns deste Concello xa non existen.
xa estamos no século XXI e esas diferencias xa non están aquí. Eu agradezo, e tomo palabra do que decía Mónica antes, agradezo os 1.271 veciños que foron a votar, 781 na mesa de Silleda, 490 na mesa da Bandeira, os veciños de todas e cada unha das parroquias que foron e fixeron isto, e se lles digo que chegaremos a moitos máis acordos, porque este é un modelo que queremos seguir implementando no Concello. Queremos escoitar os cidadáns nas decisións que tomemos. Sabemos que somos o pleno, sabemos que temos a voz dos cidadáns, pero tamén é bo que entre todas e todos decidamos escoitalos tamén a eles nas decisións que tomemos aquí. Nada máis, vamos a votar. Votos a favor da proposta? Abstencións? Ben, solamente unha última reflexión, este tipo de abstencións deixa en evidencia, e o digo para os cidadáns, que a súa prioridade parece que non é o que eles decidan, nin o seu benestar, sino que deciden manter unha posición ambigua que lles permitan estar presentes no debate sen ter que asumir responsabilidades políticas. Nada máis. Vamos ao seguinte punto, que é o punto número... non se cerrei o debate. Vamos a ir ao punto de expediente 1431, convenio marco de encomenda de xestión ao Concello de Curtis para a execución do proxecto senlleiro de digitalización para a posta en valor da Ruta das Igrexas e da denominación de orixe en Arzúa Ulloa na categoría de promoción e posta en valor da vida social, cultural e educativa da comarca, subvencionado pola Agencia Galega de Desenvolvemento Rural da Consellería de Medio Rural da Xunta de Galicia no Concello de Silleda. Neste caso, como o expediente non foi dictaminado na comisión informativa, foron vostedes informados de que precisábamos traelo ao pleno, xa estaba o pleno convocado. La verdade é que pensábamos que podíamos facer esta aprobación por decreto, finalmente o informe da secretaria non o autorizou e, por tanto, procede, antes de pasar a debate, votar se se pode debatir ou non. Necesitamos unha maioría simple para poder incorporarlo á orden do día. Entón, votamos a incorporación á orden do día. O votos a favor? Unanimidade? Ben, que recordo antes de empezar co debate a todos os concelleiros e concelleiras que en este punto precisamos de maioría absoluta para aprobar a encomenda de xestión. Eu lles explico un pouco a todos vostedes e tamén aos veciños e veciñas que nos están escoitando e que traemos a aprobación, bueno, realmente, un segundo solo, porque teño aquí os datos da... Bueno, o que estamos traendo aquí é a aprobación do convenio marco para a encomenda de xestión a favor do Concello de Curtis para executar un proxecto senlleiro de digitalización que vai a permitir poner en valor a Ruta das Iglesias e a denominación de orixen do queixo Arzúa Ulloa. O proxecto se denomina Promoción e Posta en Valor da Vida Social, Cultural e Educativa da Comarca, como decíamos antes, ten o compromiso económico do Agader e busca potenciar o noso patrimonio cultural, natural e gastronómico. Este convenio está na liña do que fixemos xa estes anos de cooperación intermunicipal e vai a permitir que sexa o Concello de Curtis quen asuma a xestión técnica e material deste proxecto. Nos solamente, o Concello de Silleda non vai a asumir ningún tipo de gasto nin de financiación, pero sí que vamos a disfrutar dos beneficios que pretende este proxecto, que é mellorar a competitividade territorial e crear roteiros de experiencias innovadores que valorizan o noso territorio. Ademais, este proxecto vai a incrementar a visibilidade do noso Concello e tamén da comarca de Arzúa Ulloa a través da digitalización e creación dunha plataforma que vai a conectar recursos patrimoniales, experiencias turísticas e produtos gastronómicos. É dicir, vamos a promover o noso patrimonio inmaterial e, además, vamos a contribuir a dinamizar a economía da zona. Entón, alguna cuestión en referencia a isto por parte do Partido Popular? Sí, bueno, en relación con esta cuestión, e dado que parece que se pon en cuestión a nosa votación ou a nosa maneira de votar, nos entendemos que a alcaldesa, ainda que di que hai participación, despois vemos que non se deixa facer reflexións ao resto de grupos e se pretende... Nos ceñimos o punto do orden do día, por favor, gracias. Sí, me estou ceñindo. Polo tanto, dado que se pon en cuestión, nos evidentemente as votacións facémolas en consonancia co que se trae. Supoñemos que a señora alcaldesa lle encantaría que votáramos todo a favor, ainda que sean aquelas cuestións que decide ela unilateralmente, pero
evidentemente, nos naquelas cuestións nas que non estamos de acordo, unas que entendemos que son decisións unilaterais do Goberno, como ben pudo ser na primeiro punto orden do día que a relación da conta xeral, na que vimos como había determinadas cuestións que xa se debatiran, que non reflexaban a realidade da conta, ou nesta na que se fixo de maneira unilateral a toma de decisión, ou a forma de toma de decisión para este punto, pois evidentemente manifestamos o noso voto en consonancia cas nosas creencias e ca nosos puntos de vista. Por lo tanto, gustaríamos que tampouco se cuestionase a independencia de cada grupo para manifestar o seu voto. En relación con esta cuestión, é unha cuestión que, como se trae fora do orden do día unha vez máis. Entendemos que é unha cuestión na que realmente non lle supón ningún desembolso, ninguna contraprestación para o Concello de Silleda e da que sí se poden obter beneficios de iniciativas levadas a cabo desde outros concellos. Nos gustaríanos que moitas veces estas iniciativas partiran desde o noso Concello, pero vemos que non é esta a realidade nin a forma de traballar do Concello. Por lo tanto, agradecer aos Concellos de Curtis e aos outros promotores desta iniciativa e que nos podamos sumar a ela para que os nosos veciños podan beneficiarse desas posibles achegas que se podan obter para promocionar os nosos recursos. Ben, por parte do Bloque Nacionalista Galego. Pola nosa parte, todo o que sexa por en valor o patrimonio deste Concello, pois estamos totalmente a favor. É unha pena que Silleda, neste caso, non pudese ser a impulsora deste proxecto ou a receptora desta subvención. Entendemos que hai casos que non sei se é porque non se presentaron ou porque lle toca aí, non entramos nese debate. É iso. Ben, para aclarar dúas cuestións que se puxeron encima da mesa, este proxecto forma parte está financiado pola Consellería de Medio Rural, pero a través do Agadir, é dicir, o Concello de Curtis presentou un proxecto el mesmo para promover o seu queixo, que creemos que tal, e o que fixo foi intentar buscar colaboracións con outros territorios, é dicir, é un proxecto que presentou el dentro do Agadir como nos presentamos os que presentamos, é dicir, non é unha cuestión que fora unha liña de concurrencia competitiva, ni unha liña de concurrencia dos concellos, ni nada, presentou ese proxecto porque lle interesaba a él como concello presentalo, e ao mesmo tempo creo que fixo moi ben ampliando o resto da comarca que afecta a Arzúa Ulloa. Di o concelleiro do Partido Popular que é unha pena que iniciativas dese tipo non partan do noso concello. Nos fixemos unha iniciativa similar a esta na que buscamos a colaboración de outros concellos a través do Perte da Agua, e neste caso, para promocionar o queixo do Arzúa Ulloa, nos vamos a sumar a elo, pero non é un principio fundamental da economía deste concello. E despois, como fixo vostede unha reflexión moi grande sobre o tema da abstención, eu voulle dicir, vou a ser moi clara, antes utilicei palabras suaves para aclararlo, pero vostedes se estiveron aquí para non ter problemas, que sin tesiador non somos tontos todos, nada máis. Veña, pois vamos a votar a proposta. Votos a favor? Votos a favor todos? Todos a favor. Sí. Vale. Moi ben. Vale, vamos ao seguinte punto do día, a dación de contas das resolucións da alcaldía. Non sei se queren que fagamos, como sempre, incorporar o punto de rogos ou preguntas ou queren intervir agora. Sí, non sei, simplemente anunciar que vamos a incorporar 3 mocións que traemos preparadas, por lo tanto, solicitar que se inclúan na orden do día. Unha delas en relación en relación ao canon e aumento do canon de Sogama, a outra en relación cun ecosistema de financiación que se está plantexando desde o Goberno Central, e a última en relación ca situación política que está se vivindo en Venezuela. Ben, eu sabe que sempre participamos no debate que queremos, además que se debaten as cousas, pero eu aconsellaría que, como son mocións tipo do seu partido, que se le van presentando desde fai semanas en todos os concellos, agradeceríamos que as presentara dentro do orden do día. Non pode ser que lle diga ao goberno que temos as cousas presentadas fora do orden do día, como acaba de facer no caso dun proxecto interesante para o concello, e que vostede agora veña a presentar 3 mocións que todos conocemos, porque xa saliron nos medios de comunicación, xa se debatiron no Congreso, no Senado, en un montón de concellos
que veña agora como se fora unha novidade. Eu chamaría de verdade a responsabilidade política para con este pleno, tal e como nos exigemos tamén. Ben, vamos a seguinte punto do día, o período medio de pago e morosidade do segundo trimestre do ano 2024. Alguna consideración que facer ao respecto? Sí, por a nosa parte, bueno, pues, estamos vendo con preocupación como van pasando os trimestres e o que estamos vendo é como van empeorando os períodos de pago do Concello e como vai incrementando ese período de pago e de morosidade do Concello, sobre todo pois, incrementándose os días, chegando a estar fora do plazo legal estipulado para elo. Bueno, nos entendemos que isto é unha boa un bo barómetro de como se encontra o Concello actualmente e o que sí que estamos vendo pois é que ao final os datos vanse salvando pois porque se pagan as grandes constructoras que están facendo obras por importes elevados, pero vemos que realmente o que están sufrindo os maiores perxuicios nese retraso nos pagos son os pequenos proveedores do Concello, os que aínda por encima se lle achaca que se lle paga fora de plazo ou moi tarde da prestación de servicios porque meten tarde as facturas. Bueno, neste punto, a verdade é que xa manifestamos moitas veces a cal era a situación e un pouco pois veíamos os motivos que estaban pasando para eso, denunciamos tamén ou dixemos cales eran moitas desas razóns para metelas fora de plazo, xa que moitas veces lle supoñía desembolsar un IVA adiantado, entendíamos que non era a maneira correcta nin a maneira correcta tampouco por parte de intervención de aceptar esas facturas, dado que se estaba producindo un retraso no ingreso do IVA que non permite a normativa e, polo tanto, que si estamos vendo con moita preocupación ese retraso continuado no pago das facturas aos distintos proveedores e, sobre todo, como decimos, os pequenos proveedores do Concello que son os que máis están sufrindo esta situación. Por lo tanto, gustaríanos que non se repitan e que se empecen a curtar os plazos de pago, sobre todo os pequenos proveedores do Concello. Por parte do BNG? Sí, simplemente pois nós aquí facemos unha lectura tal cual do que nos trae o documento e é que o período de pago a proveedores que hai un ano, hai 12 meses era de só 2 días, 1,51, subeu no primeiro trimestre ao final do primeiro trimestre este ano a 17 días e agora ao final do segundo trimestre pois xa está en 30 días. A realidade é que o período de pago vai subindo e simplemente chamamos a atención sobre ese tema para ver cal é a evolución dese tema e como está afectando a algúns proveedores, sobre todo os pequenos. Vemos que neste trimestre pagáronse, ademais no trimestre pasado, o sea, no segundo, que é o que estamos revisando, 160.000 euros fora do prazo legal e vemos que a final deste trimestre, dese mesmo segundo trimestre, pois quedan outros 300.000 euros fora do prazo legal. Iso en facturas recoñecidas, logo haberá que sumarllas que presumiblemente aparecerán dentro dun ano. Ben, vou intentar explicarllos despacio para que sean ustedes capaces de entender que ás veces, cando se toman decisións políticas, fan daño, e este é un exemplo delo. Cando falamos de que hai un incremento no período medio de pago mes a mes, é porque temos en pagar 119.000 euros exactamente do ano pasado de facturas de luz que vostedes aquí impediron co seu voto que puderámolas pagar e que nos obrigan, ademais, a retrasar o seu pagamento ata que haxa unha resolución xudicial. Esas facturas computan dentro do período medio de pago. Pero se vostedes fixeron unha lectura máis aceitada da documentación que presentou o interventor, poderían ver que hai un ratio de operaciones pagadas, vale, que determinan o que cal é o tempo que tardamos en pagar as facturas habitualmente e está en 1 día, 20. É dicir, non nos poden acusar a nós de comentamos o período medio de pago cando foron vostedes, cas súas decisións políticas, os que nos impediron pagar unhas facturas do ano pasado e que están agora aumentando de maneira significativa ese retraso no período medio de pago. Pois, nada máis, vamos ao seguinte. Bueno, pois segundo turno. Vamos a ver, volvese outra vez máis a imputar pois, a esta parte a responsabilidade de demorar o pago e de non facer o pago. Vostede dinos a nosa responsabilidade, pero non fala da súa responsabilidade, e a súa responsabilidade
como así o dixemos, foi aprobar uns presupostos que todavía a día de hoxe, pois, como decimos, levamos xa con eles 2 anos prorrogados, e esa é a responsabilidade e a primeira misión que ten o goberno municipal, elaborar eses presupostos. Usted eso non o quere facer. Inda que nos di que ese o problema ven de que agora levamos uns meses de non pagar esas facturas, volvemos a recordar de cando viñan esas facturas. Porque se facemos o cómputo de días das facturas, desde cando eran a emisión e desde cando era a prestación dos servicios, xa estábamos moi por encima do plazo legal de pago desas facturas. Por lo tanto, que se nos trouxera ese reconocimiento de crédito que, como decimos, alterou o resultado da conta xeral, porque alterou tamén o resultado da conta xeral, que daba un resultado positivo de 70.000 euros, cando realmente, pois, ao final, había facturas no caixón sin reconocer pois, por ese importe, como decimos, o resultado non hubiera sido de 70.000 euros agora, sino que hubiera sido negativo. Por lo tanto, nos entendemos que usted nos quera botar encima continuamente o San Benito de que se non se paga pois, por a nosa culpa, de que se realmente hai retrasos nos pagos por a nosa culpa, e, sin embargo, por outro lado, dinos que ten moitísimos cartos na cuenta e que usted podría atender todo, sí? Pois, oiga, atenda os pagos. E, se non, o que lle decimos e o que lle pedimos outro día é faga os presupostos, porque nós o que queremos saber é a realidade exacta das contas do Concello. Non sabemos por que usted non quere facer eses presupostos, aínda que máis ou menos non lo imaginamos. De feito, xa sabemos que plantean ustedes unha subida da tasa de basuras po ano que ven de máis de 200.000 euros. Eso é algo así que... Sí, no, mire, está aquí posto, Eso está aquí posto. Non é a cousa nosa. Esa é a previsión para ano 2025. Supone que lle fai moita gracia. Pero mire, eu vou de aquí, se quere. Capítulo 3, tasas, precios públicos e outros ingresos. 2024, 1.430.000, previsión para o 2025, 1.631.000 euros, subida, residuos. Eso é o que nos está poñendo usted aquí. O sea, que, vamos, non nos dirá usted... Vamos a debatir a moción de Sogama despois, non? Pois aí teremos tempo de aclarar por que hai que subir eso. Claro, claro. Haberá que aclarar por que hai que subir as tasas da basura. Es que de verdad. Aclararemos por que hai que subir as tasas da basura. Non se preocupe que aclararemos por que hai que subir as tasas da basura. Tienen ustedes un rostro. Si esas facturas se están impagadas ou non se fixo o recoñecemento extrajudicial de créditos, foi única e simplemente porque a día de hoxe seguimos no Concello sin presupostos. Presupostos que usted tiña a obligación de presentar e que non presentou, porque non fixo o seu traballo. O sea, que se aquí non se pagan esas facturas ou vai haber unha subvención desas facturas, é única e exclusivamente pola súa responsabilidade. Dixemos que en canto presente os presupostos e veamos a situación, podremos votar realmente a favor ou non dese recoñecemento, pero o que temos que ter é os presupostos, é o seu deber presentados. Ainda que, bueno, xa sabemos que ustedes os presupostos, os socialistas, pois, levan así un poquinho, depende de como lle vaya a cousa. Non é unha cuestión que dar. Pero, bueno, como decimos, para que sepan todos os cidadáns, non é que nos neguemos a ese reconocimiento, sino que nós o que queremos facer é con toda a información. E sin presupostos é a única condición que lle poñíamos para saber cal era a situación. Usted decidiu non facelos. A responsabilidade de que non se paguen as facturas é única e exclusivamente súa por non facer o seu traballo. Por parte do BNA? Sí, bueno, pues é curioso porque esperaba que viñeras por aí, señora alcaldesa, e é gracioso porque nós aquí estamos revisando o período medio de pago do segundo trimestre que rematou o 30 de xuño e a aprobación desas facturas as que votamos en contra, sí, foi no mes de xullo. Logo non se ve afectado este cálculo que trae aquí, onde o período medio de pago crece e é maior, superior ao período previo, non se vería afectado. Está calculado a 30 de xuño, non se ve afectado por lo que votáramos ou non no mes de xullo. Por eso, a responsabilidade do que aquí sucede, desde logo, aquí non temos nada que ver nós, sino que é súa e asuma. Simplemente nos facemos unha lectura dos datos, non hai que poñerse nerviosos. Eu non me poño nerviosa e a máis utilización do término que alguén se pone nervioso suele ser un término bastante feo se estás dirigiéndote a unha mujer. Gracias. Bueno, sí, tomo nota, se eso lle molesta, pois non decimos que se pon nerviosa. Nos insistimos en que o período medio de pago das facturas sube,
A segundo trimestre sube preocupantemente respecto ao ano pasado e insistimos en que as facturas, se non se pagan, non é culpa nosa, desde logo, e menos as do segundo trimestre, senón é culpa do Goberno, que é o que xestiona, o que paga, o que fai os orzamentos e o que non trae aquí novos orzamentos. Ben, unha aclaración para o concelleiro do Bloque Nacionalista Galego. Creo que en este pleno todos conocedes cal foi a decisión deste Goberno a hora de traer esas facturas a modificación de crédito. A intención foi traelas a través de un mecanismo de financiación da Diputación de Pontevedra. E que a Diputación de Pontevedra non iba de unha maneira a aprobar ese mecanismo hasta que estuvieran definidos con claridade que concellos podían optar a eles ou non, ca lista que facía o Estado dos concellos que estaban afectados polas acabo de quedar en blanco. Para as medidas de axuste, perdón, sí, do Goberno de España. Polo tanto, nós non podíamos aprobar esas facturas do mes de junio. Evidentemente, cando se trouxeron a aprobación, non sabíamos que podíamos ter este problema de período medio de pago, pero sabemos que vamos a continuar con el e que vai a seguir medrando e que no próximo trimestre vostedes van a botar en cara outra vez que estamos cun período de pago malo. Por lo tanto, o único que digo é que ese problema de esas facturas podían ter solventado de maneira radical ese incremento do período medio de pago e que a día de hoxe se están pagando o resto das facturas con un día como a 20. Por lo tanto, é de unha maneira ficticio ese período medio de pago que aparecen reflejados en esta documentación. O Partido Popular, eu non sei cantas veces repetín que entendía que este ano, tenindo en conta que non se sabía cales iban a ser as tasas de Sogama, que acabamos de descubrilas con horror agora, que non teñamos claro cales iban a ser a financiación de todo ese sistema de recollida de lixo, que non queríamos facer o presuposto deste ano en espera de que tiveramos os datos. Sabe vostede que hai unha directiva europea que obliga os concellos a cambiar a ordenanza municipal de residuos sólidos urbanos para adaptalos ao principio de quen contamina paga. Temos dito isto aquí en máis de unha ocasión. Non pode seguir vostede intervención tras intervención acusándonos de que non queremos facer os orzamentos este ano por razóns políticas. Non podemos facer os orzamentos do ano 24 porque non temos todavía os datos encima da mesa do que temos que incorporar. E despois, vou a facer unha reflexión. Debería vostede, de verdade, se yo dixen máis dunha ocasión, debería intentar entender a diferencia entre crédito e liquidez. Crédito e liquidez. Isto é como EPI e BLAS. Intente estudiar un poquinho sobre o que é o orzamento municipal e o que é o crédito e o que é a liquidez. Así non faría o ridículo nas súas intervencións. Nada máis. Vamos ao seguinte punto de orden do día. Aquí está. Que é o informe de fiscalización posterior e control financiero do ano 2024 para debate. É unha edición de contas, vostede se quere dicir algunha cuestión? Bueno, primeiro, encántanos que pida usted un respeto que despois non lle ten o resto de membros da corporación. Sobre todo, bueno, pois, nunha actitude moito máis intencionadamente ofensiva da que se dirixeron outros portavoces a usted, pero bueno, sabemos que esa é a súa maneira de facer as cousas. En relación con, bueno, pues, a fío do período medio de pago de morosidade, despois do informe de fiscalización e control financiero do 2024, o que estamos vendo é realmente, pois, nese informe que se fai desde intervención, datos realmente preocupantes, datos nos que ademais nos pedimos información e, bueno, según as declaracións que pudemos ver en prensa, non polo que se nos contestou, porque a día de hoxe seguimos sin contestación por parte deste Concello, estamos vendo, pois, en relación cos traballadores determinadas cuestións que son preocupantes e determinadas cuestións que afectan tanto no que son os pagos de productividade como en relación cas traballadoras do SAF, que realmente, pois, son, pois, circunstancias que nos preocupan e que realmente, pois, amosan a nefasta xestión por parte deste goberno. Supoño que tamén eso será
culpa nosa ou nos intentará decir que é pola nosa culpa e que realmente pois, o feito de que non pode haber un control axeitado porque non se saca ese contrato a licitación outra vez que xa está vencido e sobre todo en relación ca elaboración e co control das nóminas, pero bueno, o que estamos vendo e o que arroxa ese informe de fiscalización tamén en relación cas contratacións, unha vez máis, veremos despois tamén en relación con esa dación de contas de resolución da alcaldía como veñen máis do 30% das facturas reparadas, é dicir, con reparos de intervención, con sinais de intervención de que non se acomodan, e iso que só se fai un pequeno muestreo no que non se recollen moitos dos contratos menores que se veñen facendo por parte do Concello, e isto realmente que nos preocupa este informe de fiscalización e como vimos a decir, ao final o que reflicte é toda a situación que estamos vindo no Concello, tanto o que se ve reflectido na conta xeral como despois no período medio de pago e de morosidade e despois o que reflicte como se está levando a cabo as contas por parte deste Concello. Ben, por parte do BNG. Vale. Eu solamente vou facer un comentario a súa reflexión sobre o SAF, porque me parece de verdade, di vostede que non lle teño respeto, pero que a veces me pregunto por que yo teño que ter, porque non se dá conta vostede, eu non lle estou votando ao Partido Popular de Silleda a culpa dos problemas que temos no SAF. A quen lle voto a culpa dos problemas que temos no SAF en Silleda é a Xunta de Galicia, porque é quen ten que estar asumindo o pago deste servicio e nos está imputándonos unhas competencias que poden ser, discutámoslo, propias ou impropias, pero non están financiadas. Por lo tanto, a falta de recursos no SAF nos obliga a facer encaixes de bolillos co personal, con horas extras, con productividades, con bolsas cada vez que temos algunha necesidade, porque é prioritario para nós atender a xente. Non pode vostede vir aquí agora a decirnos que temos problemas cas nóminas do SAF. E despois, respecto das facturas, hai unha serie de facturas que o interventor repara sempre e están recollidas nas omisións todos os meses, non se diga vostede aquí que mal estamos agora, que son facturas que tiñan que ter un contrato, como a telefonía móvil, como a luz e demais, que sepan vostedes toda a corporación que estamos traballando para corregir esa situación que para nós é tamén anómala, pero unha situación que se leva repetindo moitos anos. Pois nada máis, vamos a seguir, entonces... É que é un punto de orden do día para dar conta, non... Por alusións, nada máis. Pois veña, por alusións. Digo, primeiro, xa que usted di que non sabe por que me ten que ter respeto, primeiro porque son un representante público igual que usted e entre os membros da corporación exíxese un determinado respeto. Por si non o sabe, eso é o motivo por que, inda que non mo teño... O respeto se gana cos comentarios que se fan. No, mire, pero usted, independientemente deso, ten que telo. Nos o que decimos, e inda que usted quere volver a botar a culpa a Xunta da situación na que está o SAF, o certo que estamos vendo que hai traballadoras que están acumulando hasta 190 horas de horas extraordinarias, vale? Isto ao final fai que todavía se encareza máis o servicio e, polo tanto, isto é unha cuestión de xestión. Non é nin de fondos, nin de se a Xunta lle dá máis ou o Estado lle dá máis ou lle dá menos. Simplemente é que está sobrecargando as traballadoras, fruto desa sobrecarga, despois o que temos son moitas máis baixas e, polo tanto, iso é unha cuestión única e exclusivamente de xestión do Concello do Servicio e que, ademais, ten un sobrecoste, porque as horas extraordinarias teñen un sobrecoste que está soportando o Concello pola súa nefasta xestión. Xa sei que a usted, isto do tema dos reparos, que xa levamos así moitos anos, entonces non se pode decir nada, é o normal. Precisamente o que nos preocupa é que o levamos dicindo durante moitos anos, hai moitos servicios e hai servicios menores nos que está pasando eso, hai con determinados contratos nos que sigue pasando eso, e a nós que nos diga que, que eso que o levan facendo ustedes así durante moitos anos, o único que nos fai é preocuparnos máis, porque o que denota é a súa incapacidade para solventar esas situacións. E, ao final, para que esas facturas non veñan cos reparos que están vindo.
E é certo que se veñen repetindo e se veñen repetindo e repetindo e repetindo. Bueno, se a súa justificación é que levamos así moitos anos, pois, oiga, vean ustedes o que están facendo. Se houbera habido un cambio de goberno e nos dixeran ustedes pois que, oiga, que isto leva así moitos anos e nos hagamos de chegar, pareceríamos ben. Pero o problema é que levan ustedes acumulando anos así e non fan absolutamente nada. Sempre nos din que están traballando para solventalo. A día de hoxe seguimos exactamente igual, como ben dixe usted, despois de moitos anos, seguimos tendo que traer facturas, como decimos, máis do 30% con reparos de intervención. Bueno, vou facer unha aclaración para a ciudadanía que nos está escoitando, porque parece que estamos aquí falando de uns contratos millonarios e a máis de centos de contratos. Nos estamos referindo exclusivamente aos contratos menores para analizar as aguas das fontes. Nos estamos referindo aos contratos das cotas de comunicacións de Internet. Nos estamos referindo ao contrato de atención no Mosteiro do Carboeiro. Nos estamos referindo ao contrato de telefonía móvil do Concello e nos estamos referindo a un contrato de alquiler de unhos contadores e tamén do mantemento dos ascensores. Ademais, nos referimos tamén a uns cambios de cisterna nos lodos da depuradora urbana e tamén o mantenimento da rede de calor que estamos en este momento tramitando a súa licitación. E despois tamén un pequeniño importe anual de 913 euros de unha limpeza de instalacións municipais de unha limpiadora que foi porque non tiñamos personal municipal para facelo. É dicir, isto é a terrible situación do Concello, a terrible situación que lle estou dicindo que lle estamos poñendo coto, non porque non podamos seguir facendo como estamos facendo, sino para precisamente evitar este tipo de debates que o único que fan é confundir a ciudadanía. Vamos ao seguinte punto do orden do día, que é a moción do BNG sobre a cesión dos terreos por parte da Sareb ao Concello de Silleda. Neste caso, como non está dictaminada pola Comisión Informativa, pero si dentro do orden do día, temos que votar a súa incorporación o mesmo. Vale? Votos a favor, entonces, da incorporación da moción? Unanimidade. Ben, ten a palabra o BNG para a defensa da mesma. Perdón, un segundo. Sí, o pasado 9 de agosto fíxose público un acordo firmado entre o Goberno de Silleda e a Sareb, pola que esta última entidade cedeu ao Concello o uso de 5 parcelas situadas no barrio do Campo para ser destinadas a aparcadoiro público, por o prazo improrrogable dun ano. Compre lembrar que a Sareb é unha sociedade de xestión de activos que foron adquiridos a entidades do sector financiero nos anos 2012 e 2013, financiándose dita adquisición mediante emisión de débeda avalada polo Estado. Na actualidade, a Sareb está participada maioritariamente polo propio Estado a través do FROP. Podemos afirmar que os activos dos que dispón a Sareb son bens de titularidade pública e cuxa adquisición inicial xa foi custeada polo conxunto dos contribuíntes. Sendo así, consideramos que o Concello de Silleda debería ser máis ambicioso e reclamar a Sareb como entidade pública a cesión gratuita, permanente e irrevogable de todos os terreos dos que dispón no término municipal de Silleda. E o xusto xa está pagado polos silledenses, co fin de que o Concello dispoña de terreos para poñelos á disposición da cidadanía, ben sexa como aparcadoiros, facilitar a construcción de vivenda pública, en colaboración con outras administracións supramunicipais, para ser destinados ao alugueiro. En relación ao convenio asinado entre a Sareb e o Concello de Silleda, o 8 de agosto, lamentamos que se trate dunha cesión de só un ano de duración e que ademais supón un custo para as arcas municipais equivalente ao IBI anual que a Sareb abona por eses terreos, información que non foi feita pública aos cidadáns. Nese sentido, chama a atención que o Concello non fixera público efectivamente o custo que iba a ter esta cesión que se facía. Polo anteriormente exposto, o Grupo Municipal do BNG do Concello de Silleda presenta para este pleno esta moción propoñendo a adopción dos seguintes acordos. Que o Concello de Silleda, en atención ao mandato do pleno, envíe un escrito a Sareb reclamando a cesión gratuita, permanente e irrevogable de todos os terreos dos que dita a sociedade pública titular no término municipal de Silleda para o seu uso polo Concello para fins de interese público. Así mesmo, pedimos que a Sareb informe ao Concello de todas as vivendas das que é titular no municipio e do seu estado de habitabilidade para chegar a un acordo que permita que as mesmas sexan ofrecidas en alugueiro á veciñanza. Punto número 2. Así mesmo pedimos dirixir un escrito á Comisión Rectora do FROB, que é o accionista mayoritario na Sareb, recordamos, así como o Ministro de Economía e a Ministra de Facenda, que son os que dirixen o FROB, reclamando un cambio na política respecto ao que se está facendo agora mesmo, respecto á xestión das bens dos que é titularidade a Sareb, priorizando a cesión de terreos e vivendas a outras administracións públicas en lugar de continuar malvendendo os inmobles a fondos de investimento inmobiliarios pouco preocupados polo interese público.
Ten a palabra o Partido Popular. Non? Vale, pois tomo a palabra eu para posicionar o Grupo Socialista nesta moción. Eu, antes de empezar, me gustaría facer algún tipo de aclaración, antes de empezar a debatir sobre os acordos que están incluídos na parte dispositiva da moción. Me gustaría aclarar algunha cuestión da parte expositiva, non? Porque non está suficientemente claro e menciona cuestións que non son del todo certas. Estamos moi de acordo nunha parte importante do relato, de dicir, a Sareb nace como un instrumento para xestionar e vender activos tóxicos e evitar a quiebra do sistema financiero, está clarísimo, pero tamén está claro que en mans do Partido Popular no goberno de España converteuse nun instrumento falto de transparencia que, como decía vostede, socializou as perdas dos bancos e que, ademais, ni sequera conseguiu o seu objetivo final, que era liquidar os activos que se lle entregaron. Pero o que sí, que en esta parte expositiva non contan outra realidade, e outra realidade que co cambio de goberno a un goberno de progreso se aproba no ano 21 un decreto, o 1/2021, de medidas urxentes para facilitar o acceso á vivenda e paliar a emerxencia habitacional, que provoca un giro no funcionamento da Sareb. E introduce no funcionamento da Sareb dous principios básicos. Por un lado, a sostenibilidade e, por outro lado, a utilidade social. É dicir, a Sareb agora non se enfoca exclusivamente en vender propiedades como se enfocaba antes, senón tamén de facelo de maneira que beneficie a sociedade. E o fai con varias iniciativas que creo que é importante que as comentemos aquí, que a xente que nos está escoitando as coñece, non? Porque, primeiro, teñen convenios con as administracións públicas para a cesión de uso temporal de vivendas para alugueiro social. Teñen tamén un programa de alugueiro social propio, que aquelas vivendas que están ocupadas por cidadáns que teñan indicios de vulnerabilidade podan seguir en esas casas co compromiso de formar parte dun plan de acompañamento social e dun plan de inserción social. Terceira das cousas que fai a Sareb, pois pon a disposición das administracións públicas vivendas libres e rematadas. E cuarto, o proxecto Viena. O proxecto Viena é un proxecto a través do cual a Sareb fai cesións de dereitos de superficie a largo plazo de suelos finalistas para construir viviendas a precios accesibles. Poñovos un par de exemplos que teño aquí anotados para que sepades un pouco de que vai isto. En este último ano, a Sareb lle vendeu a Xunta de Galicia 40 vivendas sociales en unhas condicións preferentes. E, ademais, incorporou a Galicia, en concreto, a 4 solos dentro do proxecto Viena. E con ese proxecto se vai construir 301 vivendas sociales tamén. E a nivel local, eu quero compartir con vos o que xa conocedes, non? Temos unha total disposición de colaboración por parte da Sareb. Acaban de anunciar agora que van a arreglar as vivendas da estación. Estamos arreglando xa a cesión de aparcamentos ao lar do Barrio do Campo e estamos traballando con eles, negociando a posibilidade de incorporar ao noso parque de vivendas máis vivendas. De que forma? Pois, primeiro, como a primeira línea de traballo que ten a Sareb agora é potenciar a venda de activos residenciais ás administracións públicas, como decía antes, en condicións preferentes. Estamos negociando con eles a posibilidade de facernos con algunha das vivendas do edificio da Avenida da Estación para utilizalo para emergencias sociales. En moitas ocasións chegan familias con emergencia social de habitabilidade que temos que meter en algún sitio, sería non un alquiler social ao uso, sino un espacio para que poda acomodarse alguén nunha situación de emergencia social. E segunda cuestión é que estamos negociando con eles que o solar do Barrio do Campo se incorpore no proxecto Viena, na seguinte fase. É dicir, no marco do plan de vivendas de alquiler accesible, que este solar poda ser cedido a inversores privados mediante un dereito de superficie a largo plazo e que, cando remate ese dereito de superficie, pase a titularidade do inmoble a esta administración pública. Por eso, a cesión do solar a fixemos a un ano ca componente fora de convenio de que é renovable ata que seamos capaces de incluir isto no proxecto social, no proxecto de Viena. Evidentemente, a Sareb non incluímos isto en estes termos porque ainda estamos negociando, pero non vai haber ningún tipo de problema. Entonces, eu, xa entrando na parte expositiva, en relación ao exponendo número 1, non hai ningún tipo de problema en enviarlle unha carta a Sareb.
Temos en este momento relación directa con eles, relación telefónica e a través de correo electrónico, non solamente ca dirección da Sareb, sino que tamén con Hipoges, que gestiona os activos, e tamén ca empresa, non me acordo como se chama, que é a que gestiona as obras, é dicir, temos ahora mismo moi bon momento de negociación, pero o certo é que nos parece que os termos no que está redactado, esa carta que vostedes queren mandar, neste momento de negociación, nos parecen excesivos. E a maiores tamén é que vostedes queren que lle pidamos o listado dos activos que teñen a Sareb e non sei se ese listado de activos xa o temos aquí. É dicir, non, sería imposible que estivéramos negociando con eles se non coñeceramos os inmuebles que teñen en propiedade. Eu lles explico o que teñen aquí en Silleda para que non teñamos ningún tipo de dúbida. Aí está o solar do Barrio de Campo, que é o solar que temos ahora mismo xa en cesión. O edificio da Avenida da Estación con 44 vivendas que son as que se van a reformar. 8 pisos en Emilio Alonso Paz, un deles xa en alugueiro social, é unha vivenda na Rúa Trasdeza. E a maiores hai 14 pisos no edificio que está situado na Avenida do Parque frente á farmacia. Despois les podemos deixar este listado dos activos que temos aquí. Pero sí que ya está claro que ninguna de estas vivendas que estamos ahora mismo relacionando están en disposición de ser cedidas, salvo claro está que querramos correr co gasto de acondicionalas e con recursos municipais para que haxe unha cesión posterior, que é o que estamos facendo cos edificios da Avenida do Parque. Pretendemos que eles os arreglen e despois que se poda negociar esas cesiones. E o solar, igual que o resto dos solares que están repartidos por España, o único solar que ten a Sareb, que é o solar do Barrio do Campo, a nosa intención é que se incorpore, como dixen antes, o proxecto Viena, e neso estamos a traballar. En todo caso, estamos de acordo co fondo da cuestión e a necesidade de facernos con vivendas para alugueiro social aquí en Silleda, totalmente de acordo. E por iso lle presentamos unha emenda na que cambiamos o punto número 1, tal e como teñen redactado vostedes, por a seguinte redacción: que o Concello de Silleda, en atención ao mandato do seu pleno, envíe un escrito a Sareb no que indique que non só o Goberno, senón toda a corporación solicita a incorporación do solar Barrio do Campo no proxecto Viena, que se estudie a recuperación e rehabilitación do activo da Avenida do Parque e que se establezan as condicións preferentes do Concello na obtención de algunha das vivendas no edificio da Estación para Emergencia Social. En relación ao segundo punto, tamén mudámoslo para, como dixen antes, é dicir, xa hai un cambio claro nas políticas de funcionamento da Sareb impulsadas en ese Real Decreto Lei, e o que querríamos sería dirixir un escrito á Comisión Rectora do FROP, así como ao Ministro de Economía e Ministra de Facenda, para que se continúe traballando no desenvolvemento de estrategias de cesión de inmobles a entidades públicas ou entidades sin ánimo de lucro previstas no Real Decreto 1/2022 do 18 de xaneiro, para que as comunidades autónomas e as corporacións locais poidan xestionar aquelas vivendas susceptibles de uso social nos seus ámbitos de actuación e destinalas ao alugueiro social. Que queremos con isto? Queremos que o Concello nos bote unha man nas peticións que xa estamos facendo efectivamente a Sareb, incorporando ademais unha nova que non fixéramos outro momento, que é a recuperación do edificio que está diante da farmacia, e tamén que lle pidamos ao Goberno que siga traballando nesta liña para que seamos capaces, as administracións públicas e tanto as autonómicas como as locais, en colaboración co sector privado, co capital privado, en generar novas inversións, porque o que se pretende precisamente é iso, que sea o sector privado o que dé un impulso á vivenda social en España que nos permita ir moito máis rápidos e máis ágiles a hora de desenvolver proxectos de construción de vivenda pública. Entón, iso que pretendemos co solar da Feira Bella é o que pretendemos co resto das medidas que lle pedimos a Sareb. Por lo tanto, deixo a súa consideración a aceptación ou non destas enmendas. Sí, o sea, claro, podemos... Nos o que vemos nestas enmendas é que son unha continuidade do que actualmente hai, e con esa norma, con ese cambio que houve no 2021, a situación en Silleda é a que non hai vivenda social. Hoxe en día, alugar unha vivenda en Silleda é misión imposible. Entón, vostedes propóñenos continuar adiante. E nós o que pedimos é que o Concello teña ambición, sexa ambicioso e pida, solicite para poder chegar a algo máis pequeno. Nos
máis alá de que haxe que construir ou non vivendas, hai vivenda pública, hai vivenda en Silleda xa, hai eses 44 edificios, hai os 14 que mencionabas atrás, xa temos a vivenda, non hai que construir nova vivenda. Pidamos ao Goberno de España, que é o último que dirixe o destino desas vivendas, pidamos ao Goberno como pleno que nos ceda esas vivendas, esas que xa están construídas, e que unha vez cedidas o Concello pode destinar unhas a alugueiro social. A que se van destinar esas 44 vivendas que están aí, que anunciou a Sareb onte que vai arranxar? A venderse? Porque se van a anunciar a vender, pois ao final a quen se lle vai vender? O que temos, nós o que queremos é vivenda en aluguer, e que sexa aluguer social, que as clase media de Silleda, as persoas normais, poden acceder a esa vivenda. E hai vivendas construídas, non temos que un plan de non sei cantos millóns para construir vivenda social. En Silleda hai vivenda social e pública, que nos la cedan a administración que lle corresponde, que é o Concello, que é quen coñece os problemas sociais da xente, sabe que non necesita e que poida dispoñer dela. Iso é o que pedimos, ambición ao Concello. Hai pouco, precisamente, no Congreso falabas na Comisión de Vivenda, da importancia da vivenda en aluguer social, e nós o que decimos é non se pode defender unha cousa e, por outro lado, promover a contraria. Nós o que estamos simplemente pedindo con esta moción somos ambiciosos, é certo, pero é o que consideramos que temos que ser, é pedirlle aos gobernos do Estado, que é o que dirixe a Sareb, que é o que dirixe o FROP, pedirlle aos ministros que corresponde, que cambien a política, que sexan máis ambiciosos. Non hai que gastar millóns en construir edificios novos públicos de vivenda pública en Silleda e vender os que xa están a sabe Dios quen a que precio. Non, vamos tomar os que xa temos, que son públicos, e que non los cedan. Por eso, ainda que podemos estar de acordo en que, efectivamente, podemos estar de acordo no que aquí se di, pero son cousas tan básicas que é o statu quo actual. Nós o que promovemos é cambiar o statu quo, que a Sareb sexa ambiciosa e que ceda os terreos. Falas aquí de ceder o terreo do barrio do Campo a ese proxecto Viena, pois ao que decida a corporación que corresponda. Temos que construir aí, gastar vivenda e construíla en alugueiro cando temos eses edificios ali construídos e son públicos, son propiedades do Estado? Pois nós decimos que non, por eso non podemos aceptar esta emenda. Alguna consideración por parte do Julio? Bueno, nos visto o debate e esperamos un pouco a que se explicase a emenda que se presentaba agora mesmo polo grupo do PSOE, realmente vemos que a situación na que nos encontramos e o plan que se nos presenta ou a proposta que nos presenta polo bloque nacionalista é moito máis ambiciosa do que se pretende con esta emenda, senón que sería unha reducción das pretensións que se pretenden a través da moción do BNG. Creo que todos somos conscientes das dificultades que hai para obter vivenda en alugueiro non só en Silleda, sino tamén na Bandeira, e, por lo tanto, parecenos aceitada a proposta que se nos propón desde o bloque nacionalista galego e, bueno, nos vamos a apoiar esa moción porque entendemos que debe ser exixente e debe ter, miras máis largas das que se nos ven propoñendo con esta moción do Partido Socialista. Ben, eu vou facer unha reflexión para que entendades ben cal é o problema que temos cando se fala de cesións gratuitas. É dicir, partimos dun problema histórico cos activos que ten tóxicos que ten a Sareb e o que estamos pretendendo é que se descapitalice esa sociedade. Se o que se fai a Sareb ahora mismo é ceder todas as súas propiedades ás entidades locales, descapitalizaría totalmente os seus recursos, porque ademais sería injusto para moitas comunidades autónomas que houbera un criterio como este adoptado en toda España, porque o mellor aquí en Sella temos 44 vivendas, pero que o mellor en a zona da costa teñen 800, na zona de Navarra teñan 3, na zona de Andalucía teñan 150. É dicir, non se pode pretender que a Sareb ceda as vivendas dunha maneira única en Silleda. O que terían que facer é cedelas en todo o territorio nacional. Entón, que facemos? Descapitalizaríamos a sociedade. É dicir, temos que ser ambiciosos, pero non locos. Non locos. Entón, o que está facendo o goberno a través da Sareb é promovendo a creación de novas vivendas que sí poidan cumplir con esos estándares de vivenda social a través da incorporación do capital privado
na súa creación. Evidentemente, as vivendas da Sareb, que se van a arreglar aquí na Avenida da Estación, poñerás a venta en condicións vantaxosas como todas as vivendas da Sareb. Eu non sei se recordan que as vivendas que se venderon aquí abaixo na Rúa Trasdeza costaba cada piso que podía estar valorado máis de 100.000 euros e os vendían por 33.000. E despois, claro, hai que entendelo, que non estamos facendo aquí unha apología de ir en contra da creación de novas vivendas sociales. Queremos facelas, pero dentro do que é o control dos recursos públicos. É dicir, primeiro, igualdade en todos os territorios a hora de ter un mapa de vivenda social. E segundo, non descapitalizar de novo unha sociedade que tantos recursos públicos levou por diante. Entón, eu creo que eu lles pido que reflexionen sobre a moción, que as enmiendas que presentamos. Sí que é certo que, tal e como redactan vostedes a súa moción, na que falan de que temos que reclamarlle a Sareb, onde está? O listado dos activos que xa o temos, que se o queren, que podemos cambiar, se queredes, pero en principio nos vamos a votar en contra desta moción porque non nos parece que sea adecuada ni cos principios económicos do goberno, ni siquiera cunha xusticia social en toda España. É dicir, non podemos pedir 44 vivendas en Silleda exclusivamente cando sabemos todos que non la van a dar. Eu pajaritos, bueno, vou utilizar esa expresión, pero hai que ter medida no que se pide. Que? Sí, no, pero a ambición ten que ser medida. É dicir, ti que queres? Descapitalizar automáticamente a sociedade dos activos? Queres descapitalizala? Porque son propiedade pública, continúan en titularidade do Concello. A sociedade descapitalízase unha administración e capitalízase outra. Non, o problema é que non entendedes como funciona a sociedade de activos. A sociedade se lle entregou unha serie de activos e un préstamo que ten que devolver en 15 anos. Faltan 3 anos para que devolvan ese préstamo. Vos pensades que eu, como alcaldesa, cando me reuní en Casarep, non lle pedín xa que esas vivendas todas as cederan para a vivenda social. Pero xa o fixemos. E o que nos comentan eles é que teñen 3 anos para devolver todos os recursos que o Estado lle prestou. Polo tanto, nos inmuebles onde teñen licencias concedidas que non foron caducadas, como no noso caso, están facendo intervencións económicas para vendelos. E nos solares que ainda están a venta, ou que están baleiros, van a intentar incorporalos ao proxecto Viena. Nos podemos intentar, pero xa o fixemos. A ambición temos moita, pero tamén somos realistas co que nos están dicindo en esta negociación. Queren vostedes que mandemos esta carta? Non teñen ningún tipo de problema. Mandámola mañán mesmo, nos termos que ustedes as teñen redactadas e incorporando tamén os termos que nos poñemos. É dicir, que metan o solar no proxecto Viena, que reparen tamén o edificio da farmacia, porque, ademais, é algo que pediron vostedes moitas ocasións, que se determinen os edificios que están inacabados, vale? E que, de alguma maneira, podamos acceder nós, como Concello, a ter vivendas propias dentro en ese edificio. Entón, eu creo que se estamos de acordo en esta consideración, podemos articular un texto conxunto que podamos pedir todo isto. É dicir, non solamente pedir a cesión en o caso que non se poda facer a cesión, porque van nos decir que non, porque xa non lo dixeron, polo menos pedir o resto. Se acaso poderíamos aceptar o primeiro punto, que é o máis concreto do contenido desa carta, pero o segundo punto non estamos de acordo desde logo. Vale, perfecto, pois mantemos o primeiro punto como está e o segundo cos seus termos. É dicir, o primeiro cos termos da moción e o segundo cos termos da súa... Perdón, primeiro cos termos da emienda e o segundo cos termos da súa moción. Sí, podemos estar de acordo co primeiro e co segundo da nosa... Moi ben, de acordo. Perfecto, pois... Nada máis. Alguna cuestión por parte do Partido Popular?
Temos que votar? Fíjate bien se ten alguna aclaración que facer. Sí? Vale, pois se non hai máis debate sobre o tema, votamos. Alguén quere dicir algo máis? Vale. Perfecto, pois votos a favor da moción nos termos establecidos de unanimidade. Vale. Vamos ao segundo punto do orden do día, que é a moción do BNG sobre o plan de mellora de estradas de competencia municipal. Temos que votar de novo por maioría simple, se procede ao debate porque non está ditaminada. Votos a favor da inclusión na orden do día? Unanimidade. Ten a palabra o voceiro do Partido, a voceira do Partido Popular. Do BNG. Como o Goberno está levando a cabo unha serie de bacheados, viajes de competencias municipales nas parroquias, e claro, esos bacheados, en algúns lugares, en lugar de melhorar o estado de conservación, se empeora. Porque estes pequenos arranxos están feitos ás presas, non sabemos por que motivos, se para levantar a carretera ou son por outros motivos políticos, e non siguen unhas especificacións precisas para a aplicación do asfaltado en frío, porque ao final non solucionan o problema. Os viais siguen a ser intransitables e a durabilidade destes parches é bastante escasa. De maneira que cando pasa un vehículo de gran tonelaxe por encima, vai retirando parte do material asfáltico e volve a abrir o bache. Entón, ao final, non soluciona nada. Temos que ter en conta que este tipo de traballo que se realiza é asfaltado en frío naqueles bachos nos que os operarios eles ven como oportunos. Entón, queremos matizar que, en primeiro lugar, non debería caer a decisión de que baches realizar nos operarios municipais, senón que teria que ser unha decisión que tomase o concelleiro responsable logo de visitar a zona e definir cales son os prioritarios. En segundo lugar, matizamos que este bacheado en frío, para ser realmente efectivo e duradeiro, precisa ter unha boa limpeza previa, que se retire o pó, a gravilla, as ervas, que debería realizarse cun cepillo de limpeza viaria profesional. No caso de Silleda, este é barrido con cepillo normal, o asfalto esparexese sobre todas as ervas e areas, entonces non ten adherencia posteriormente e a durabilidade, volvemos a recalcar que é escasa. Entón, para que isto non se volva a repetir, consideramos que é moi necesario neste concello que por parte do Goberno municipal se tome unha serie de medidas. En primeiro lugar, realizar os asfaltados en frío seguindo as especificacións técnicas que teñen que ter, en particular, poñer os medios necesarios para a súa realización. En segundo lugar, que a parte máis importante de toda esta moción, nós o que pedimos é que se elabore un plan de mellora das estradas de competencia municipal. Un plan no que se definan as prioridades á hora de realizar estes traballos de mellora e para a elaboración deste plan, nunha primeira fase consideramos que sería necesario facer unha relación de todas as estradas municipais que precisen ser arranxadas, valéndose do criterio da Concellería, dos técnicos e considerando as demandas que poida trasladar a veciñanza de cada parroquia. Seguidamente, despois desto, establecer uns criterios que permitan fixar un nivel de prioridade de todos os viais, nunha escala de 1 ao 10. A modo de exemplo, pode usarse unha mestura de criterios baseados no estado actual do vial, no seu uso, como poden ser accesos a vivendas, paso de transporte escolar, etc. E, por último, asignar un nivel de prioridade a todos os viais que precisen de arranxo, definindo tamén o tipo de intervención que sería precisa. Feito este plan, nunha segunda fase sería preciso asignar unha partida específica no orzamento para executalo. Deste modo, todos os anos, o Concello adicaríase a arranxar as pistas con nivel de prioridade, evitando discrecionalidade, concentrando o uso dos recursos nas obras que realmente o precisan. Polo tanto, por todo anteriormente exposto, dende o BNG do Concello de Silleda, presenta para aprobación esta moción propoñendo a adopción dos seguintes acordos. En primeiro lugar, que o Concello de Silleda elabore este plan de mellora das estradas de competencia municipal baseado nos criterios anteriormente expostos, onde se indiquen todas as estradas municipais que precisan arranxo e o nivel de prioridade de cada unha delas. En segundo lugar,
que o Goberno municipal destina unha partida nos orzamentos dos vindeiros anos para a execución deste plan. E, en terceiro lugar, que o Goberno poña os medios necesarios para poder executar unha boa limpeza previa da superficie a reparar mediante a técnica de asfaltado en frío. Ben, por parte do Partido Popular. Sí, bueno, nos estamos de acordo, xa manifestamos en distintas ocasións en relación con esta cuestión. Entendemos que nos están facendo as cousas da maneira aceitada. Ao final, o que estamos facendo con esta maneira de traballar é tirar os cartos, vémoslo continuamente, como donde se vai a solucionar un bache, ao final o que queda é un badén en vez de un bache, donde realmente pasan poucos días ou poucos meses e volvemos a estar na mesma situación que antes, e, polo tanto, son actuacións nas que duran moi pouco no tempo, non lle supoñen ningún beneficio aos veciños e temos incontables situacións destas ao largo de todo o noso municipio para ver que isto sucede non nunha cuestión puntual, sino en prácticamente todas as intervencións que se fan. Por lo tanto, a nos parecenos correcto e, sobre todo, que se fijen unhas bases e se traballe dun xeito planificado, non como nos últimos tempos nos que vimos determinadas actuacións feitas de prisa e correndo por un único interés dun determinado grupo político e que ao final o único que fixeron foi tirar cos cartos dos veciños. Por lo tanto, estamos de acordo con esta moción porque xa así manifestamos varias veces, entendemos que esta debe ser a maneira de traballar e, por lo tanto, manifestamos o noso apoio a esta petición ou esta moción do Bloque Nacionalista Galego. Ben, para fijar posición polo Grupo Socialista, eu quero facer tamén unha pequena reflexión ao inicio. Cando lín esta moción, a verdade é que non me gustou moito o tempo que se aplicou na redacción, non? Porque eu creo que hai unha falta de empatía brutal cos traballadores. É dicir, eu creo que esta moción, tal e como está redactada, menosprecia os traballadores. Saben vostedes que eu dixen máis dunha ocasión neste pleno que eu vou a defender sempre o traballo da xente que está traballando aquí. E creo que os que estamos aquí, que todos temos ambicións por chegar a ser parte do goberno, ou ser alcaldesa, ou ser alcalde ou tal, deberíamos tratalos con moito máis rigor. Porque hai afirmaciones moi gruesas en este texto. A mí me parece que son gruesísimas. Como alguén pode afirmar directamente que o traballo dos traballadores municipales, en lugar de mellorar o estado de conservación dos mesmos, está a empeoralo? É dicir, están dicindo vostedes que os traballadores empeoran as pistas municipais ao seu paso. Tamén me parece unha afirmación moi gruesa que os traballadores estén trabajando sin control. É dicir, os traballadores traballan todos dirigidos por un encargado de obras que está coordinado por un concelleiro. Eu creo que este tipo de mencións en estes termos sobraban. Porque, ademais, despois tamén me resultou moi sorprendente que agora vostedes semelle que saben máis de asfaltados que os superiores municipales, incluso o concelleiro que leva 30 anos traballando en esta materia. Eu non sei quen foi o que lle explicou o tema das especificacións técnicas nas carreteras, pero realmente din vostedes aquí na moción que afirman que non se cumplen as especificacións técnicas na aplicación de asfalto en frío porque usamos cepillos de cerda manual e non usamos cepillos de limpeza viaria profesional. Esos cepillos de limpeza viaria profesional son os que se usan nos grandes asfaltados. É dicir, creo que aquí, en toda esta comarca, en toda esta provincia, o único que ten unha máquina dese tipo debe ser Taboada de Ramos. Miren ben, eu me fui a mirar, dixen, isto é imposible que pudieran facer esta afirmación desta maneira. Me fui a mirar a instrucción técnica da operativa de conservación do Ministerio, é dicir, máis grande o Ministerio que o Concello de Silleda, son moito máis grandes as súas pistas que as nosas. E aquí, claramente, a limpeza dos asfaltados se fai con cepillo manual, é dicir, xa non é que o digan, está escrito, pero vos enseño a fotografía para que vexades como estamos facendo correctamente de acordo ás especificacións técnicas do propio Ministerio nas súas carreteras nacionais. E sobre o plan de mellora de camiños, a mí me costa entender que alguén poda pensar que este goberno ou calquera goberno do color que sea non teña un plan para desenvolver os traballos de mellora de camiños. Como podemos afirmar aquí que non temos un listado de pistas que son necesarias arranxar?
Como poden afirmar aquí que non temos criterios claros a hora de arreglar as nosas pistas? Temos uns criterios clarísimos e, además, compartidos en este pleno centos de veces. Pistas vertebradoras, en primeiro lugar, pistas por las que discurre o autobús escolar en segundo lugar, accesos a núcleos, accesos a explotacións, accesos a vivendas aisladas e pistas de monte. Son, asegúrolles, que os mismos que no 100% dos concellos de Galicia, de calquera cor política, E, eso sí, sobre esta afirmación gruesa, ou máis ben desagradable, de que aplicamos discrecionalidade a hora de elegir as pistas a arranxar, eu me gustaría facerles un comentario. Saben vostedes cal é a única discrecionalidade que se aplica en este modelo de criterio que temos en marcha? A que nos obliga o límite dos recursos. É dicir, ojalá puderamos asfaltar de unha vez todas as pistas municipales do Concello. Ojalá. Ese é o único criterio discrecional ao que nos vemos abocado. A mí me gustaría decirle mañá aos veciños de todo o Concello que lle vou asfaltar as súas pistas, pero temos que ir seleccionando as que facemos por culpa dos recursos que temos. E por iso nos lle propoñíamos unha enmienda que tamén entregamos ao principio do pleno. Vamos a dotar económicamente o Concello daqueles recursos necesarios para asumir esas melloras xa dentro deste ano. Nos fomos parroquia por parroquia vendo as necesidades que teñan os veciños. E coa nosa lista, as nosas prioridades, estamos determinando cales son das peticións que nos fixeron as que están en peor estado. E saltan, pero con moitísima diferencia, pistas en Cira, pistas en Tornelas e pistas en Rellas. Siguen habendo máis, pero esas son as que están en peor estado e son as que temos que acometer de maneira inmediata. Por tanto, lles pedimos que tamén no marco deste pleno aprobemos esa famosa modificación de crédito que non fomos capaces de aprobar no mes de marzo, pero cambiemos o destino finalista dos recursos. Cambiémoslo e poñamos xa este ano, ahora mismo, aquí, 437.000 euros que nos fan falta para arreglar as pistas que temos en mal estado en Cira, en Tornelas, en Rellas. Quedan moitas máis, sabémolo, quedan moitas máis. Está Xestoso que está moi mal o núcleo, hai núcleos en Escuadro que están moi mal, conocémolas todas, témolas recollidas nun plan. O que sí lle pedimos entonces é que tamén aprobemos en este punto que o Goberno incorpore no orzamento do 25 unha cantidade similar a deste ano para todo o que teña que ver con facer novas reparaciones de pistas, incorporémolo aquí dentro dese orzamento co compromiso desta corporación de apoialo no momento en que entregamos o orzamento a esta aprobación, aquí, a esta casa. Porque eu lles aseguro que se hoxe mesmo aprobamos esta modificación de crédito para arreglar estas pistas en Cira, en Tornelas e en Rellas, tan pronto como acabe a exposición pública de esa modificación, estaremos preparando a licitación das obras, porque vamos a ter que esperar o ano 25. Non sei que problemas lles genera que podamos facer isto. Nós temos eses cartos xa pagados polo Ministerio de Fomento, o Ministerio que nos pagou a carretera a calle Progreso. Podemos facer esa modificación de crédito e podemos aprobalo xa e empezar a traballar nas pistas municipales. O que sí, lles digo que se queren realmente un plan de asfaltados, nos sentamos, lles explicamos cales son as nosas condicións, lles decimos como temos as pistas organizadas, cales son as seguintes que vamos a poñer en marcha e traballemos xuntos neste plan de asfaltado. Facilítenos vostedes a nos a xestión económica para conseguilo, aprobando primeiro esta modificación de crédito aquí e o orzamento do ano 25 con nos. A política local non vai solo de pedir hai que facer. Hai tamén que sentarse para ver como vamos a facer. Entón, a emenda que presentamos vai en esos termos. Non sei se a revisaron, se puderon comprobar ou non. Ben, creo que a moción que presentamos está redactada conforme que calquera persoa capaz de entender. Nós en ningún momento falamos de que sean os operarios municipais os que están facendo mal o seu traballo. Eles farán o traballo que lle mandan facer os responsables que están ao cargo, que é o
o que matizamos aquí. Entón, bueno, cada un pode entender o que queira, non vamos entrar nese debate porque somos bastante claros con que nós non estamos criticando os operarios, nunca o fixemos dentro deste pleno, nesta corporación, pero, bueno, cada un é libre de entender o que queira. Ben, así mesmo, claro, se non hai un control, os operarios, pois, boamente fan o que poden. A iso sí que podemos dicir que o control por parte deste goberno pois igual non é o debido e por iso se levan a cabo estas actuacións en materia de asfaltados. Están moi ben as enmendas, sí que tuvemos tempo a revisalas un pelín antes do pleno. Dísenos primeiro que xa existe este plan de mellora das estradas de competencia municipal, non teño dúbida diso, por iso mesmo se están facendo estes bacheados, estes asfaltados, se están a realizar melloras nalgúnas estradas, pero a nós non consideramos que este plan que xa está ahora mesmo utilizándose que estea funcionando, porque eu creo que os bacheados que se están a realizar son unha mostra clara de que non se está a facer ben. A min poño un exemplo, xa que poñemos ás veces exemplos, non me parece normal que o plan de asfaltados deste concello sexa que haxa veciños que teñan que lle botar gravilla ou arena aos baches para poder pasar. Iso non me parece un plan de asfaltados. Que o hai? Si, eu respeto todo iso, entendo que o haxa, estámolo vendo. Un plan de asfaltados non é só que os veciños ten que bachear por eles mesmos, senón este tipo de baches. Non sabemos os criterios, como son, nin que os criterios van en base, pois, ás pistas vertebradoras, ás rutas de autobús escolar, acceso a núcleos, explotacións, vivendas illadas. Pois, debe haber moitas que sí que as hai, pero hai veces que as prioridades, pois, non son esas, igual non responden a esos criterios ou a xente non ve que responden a esos criterios. Igual iso é o que hai que explicar á xente, os criterios exactamente, porque uns plans van antes e outros non. Porque hai entradas a casas en 2024 que son entradas a casas de fai 60 anos. Pasou esta semana mesmo en Agolada, onde unha ambulancia non pudo prestar o seu servicio porque non deu pasado para un núcleo, pois igual pode pasar aquí, por algunha entrada, algunha vivenda. Despois falaba do de que nós temos que facilitarlle todo este, que nos dicía no segundo punto, que hai as necesidades para as parroquias de Cira, Dornelas e Rellas, entonces que lle axudemos a cometer melloras facendo pois a aprobación deste crédito. Resultame paradóxico que traiga este crédito e sepa xa que os proxectos destas 3 parroquias xa se corresponden con 437.000 euros, que é exactamente igual que o que se pedía en marzo. Que casualidade que agora o crédito que se pide agora sexa a mesma cuantía que se nos pedía en marzo, cando o crédito que se nos pedía en marzo non era para arreglar viais, era para arreglar unha obra, era para pagar a obra da bandeira debido á xestión que precedeu antes e que agora mesmo nos trouxo a estar nunha situación económica na que se nos está e se nos pida a nós que veñamos aquí a solventar os problemas. Nos estamos de acordo? Se agora mesmo facer un suplemento de crédito para arreglar viais, estamos de acordo. Nos niso non nos vamos a opoñer, todo o que sea para mellorar os servizos de todos os veciños. O que queremos saber e os proxectos, están feitos estes proxectos, canto económicamente supoñen estes proxectos, incluso ao mellor o crédito debería ser máis alto, para arreglar máis viais que ao mellor tamén son prioritarios. O que, claro, ahora mesmo se nos trae aquí un crédito, isto igual hai que debatilo, entón hai que debatir un crédito, hai que traer o crédito, hai que traer os proxectos, saber canto é a cuantía dos proxectos, entón debatir un crédito cunha cuantía total que non se corresponda cun crédito que xa se iba a pedir con anterioridade para pagar as obras da bandeira. Non que iramos agora tapar unha cousa ca outra. Se agora queremos pedir un crédito para arreglar viais, estamos totalmente de acordo. Desde o BNG de Silleda, poñémonos, sentámonos, falamos, miramos cal é a prioridade. Non dubido que nestas parroquias sexa prioritario arreglar estas 3 parroquias, pero entonces vámonos sentar e vamos falar do crédito que corresponde a iso. Non vamos intentar traer un crédito que xa se trouxo en marzo para ahora dicir que se vai asignar para isto. E o último punto que se nos trae aquí nas enmendas, que é instar a corporación a apoiar a inclusión nos orzamentos seguintes, estamos de acordo. Nós o que queremos é que haxa un orzamento, porque para poder meter unha partida no orzamento hai que ter un orzamento
levamos sin ter orzamento xa, e incluso hai outras partidas que tamén hai acordos firmados aquí polo Grupo Municipal do BNG e polo PSOE para a investidura, de que tamén hai partidas para seguir ampliando a rede de suministros a máis aldeas, que tamén debería estar incluída nos orzamentos. Cal é o problema? Que non hai orzamentos. Entón, nós cremos que estas enmendas veñen aquí a un pouco intentar dar unha pequena volta, e que hai que poñerse serios con este tema e hai que mirar cales son as prioridades deste Concello para actuar cara a elas e facilitarlle a vida un pelín máis aos veciños. Ben, pois recollo o seu guante. Bueno, quere facer alguna aclaración? Só unha pequena puntualización. Bueno, estamos totalmente de acordo que está claro que o plan que hai non funciona, pero en relación dos traballos, totalmente de acordo co que acaba de decir a voceira do Bloque Nacionalista Galego, pero aparte tamén que moitas veces o problema que teñen os grupos de traballo é que non contan cos medios suficientes ou cos medios aceitados para facer eses traballos que están facendo, non? E iso vímolo moitas veces cando se facían os bacheos que nin siquiera tiñan o mellor un pisón e tiñan que intentar alisar ca roda do camión esas actuacións que estaban facendo. Por lo tanto, falta de planificación, falta de medios moitas veces neses traballos e moitas veces tamén falta de instruccións ou de cualificación en algunha xente que está temporalmente no Concello para desenvolver esas actuacións. Moi ben. Pois, como dicía antes, recollo o seu guante. Nos fixemos a incorporación desa moción con esa cantidade exacta sin coñecer todavía a cantidade final que nos podan levar estes tres proxectos. Estamos en este momento redactando neles, porque serían os proxectos que queríamos incorporar o ano que ven ao Plan Concellos. Podemos ganar tempo, se vostedes o consideran, nos podemos sentar e evalualo, porque realmente os recursos están aí e algo que podemos ir solventando os veciños sen ter que esperar hasta o ano que ven. Así que recollo o seu guante, agradezo ademais o tono e demais. E despois, o que sí vamos a facer en esta moción, claro, para nós non ten moito sentido aprobar un plan de melloras cando xa existe. Entonces, creemos que o máis lógico para a nosa posición sería absternos, porque xa temos un plan de mellora propio e non ten moito sentido que nos pidamos a nós mesmos que elaboremos outro plan. Respecto ao Partido Popular, eu non sei onde ve vostede as máquinas pisando coas rodas do camión, porque entonces é porque temos non sei, temos 2 pisos de titularidade municipal, cada un deles cun equipo de bacheo. É dicir, que non hai, non sei onde saca vostede eso, lanzar este tipo de acusacións así, a lixeira, sen ter ningún tipo de proba que o demostre ni nada. A min dame un pouco a risa, pero bueno, isto é... Cando decimos é porque o de Aliseira di usted. Sí, bueno, o que moitas vostede des bacheos non vai o pisón. Vamos a proceder a votación entonces da moción. Votos a favor? Sí, perdón. O que podemos matizar, se están de acordo, é que o Concello de Silleda reevalúe o plan de mellora, seguindo estes criterios que nos expoñemos nesta moción. Ok, pois estamos de acordo. Vai? Estamos de acordo? Vale, perfecto. Pois entonces nada, votos a favor da moción con esa aclaración. Unanimidade. Vale, nos vamos agora a moción do Partido Socialista sobre o estudo para a fusión de municipios de Galicia. Temos que de novo votar por maioría simple si procede o debate, porque tampouco estaba dictaminada pola Comisión Informativa. Votos a favor para a inclusión na orden do día? Unanimidade. Bueno, tocaba a min tamén de novo fijar posición do grupo sobre explicar esta moción. Eu creo que xa é por todos conocidos o que aconteceu estas últimas semanas, que a Xunta de Galicia veio a presentar unha proposta de reforma do mapa municipal de Galicia que preveía a incorporación de Silleda nun novo concello, o Concello de Odeza, con Lalín como capital. Esta é unha proposta que non sona de novo, é unha proposta que xa cada 10 anos, 12 anos, pois aparece na mesa de alguna consellería. No seu momento, pois no último intento que hubo foi por parte do Concello de Lalín no ano 2002, cando o alcalde Crespo pois propuxo esta fusión dos municipios todos da
da comarca do Deza e que foi rexeitada por todos os alcaldes e todos os alcaldes, daquele momento non había alcaldesas, que eran todos a máis da mesma cor política, que foi rexeitada máis con rotundidade. Entonces, eu creo que creemos que esta proposta de estudio, que non pasa de ser eso, un estudio, non deixa de ser, de novo, un elemento con unha clara intencionalidade política. É dicir, o que se pretende aquí é, de novo, que se suelte un globo sonda para pulsar a opinión de todos os alcaldes e alcaldesas que temos en este momento na comarca. Polo tanto, eu creo que ten unha clara intencionalidade política para, por un lado, conseguir que tener un territorio gobernado por un único alcalde popular e que, ademais, solucione, de certa maneira, os conflitos demográficos que está sufrindo a Lalín. Así matamos 2 paxeros dun tiro, a xente de Lalín, metendo a xente de Silleda como meros espectadores dun cambio de paradigma absoluto que non vai a traer ningún tipo de beneficio nin para a población, nin para os recursos que temos. Eu podo afirmar con rotundidade porque temos aquí, moi pretiño de aquí, o exemplo claro da fusión dos concellos de Cerredo e Cotobade, que despois de unirse, de recibir un maná de subvencións da Xunta de Galicia por estar fusionados, o único que conseguiron foi manter os gastos que tiñan de duplicidade de administracións en cada unha das localidades e encima siguen perdendo población. Por lo tanto, cando a Xunta argumenta a necesidade destas fusións para superar os problemas derivados da pequena dimensión de moitos municipios e inclúa a Silleda co tamaño que temos nunha fusión deste tipo, pois xa di moito de que este estudio ten a verdade que os pés de barro. Que alguén pretende integrar a Silleda nun concello que tería máis de 42.000 habitantes e máis de 1.000 km cuadrados non ten moito coñecemento do que é a realidade do rural disperso que temos na zona do Deza. O único que vamos a conseguir é encarecer os servizos de cercanía e incluso a chegar a imposibilitalos. Por lo tanto, traemos a este pleno esta moción na que de alguma maneira pedimos que nos retiren dese estudio, que non queremos ser meros figurantes dunha decisión política da Xunta de Galicia, e realmente tamén o fondo da moción é que acordemos aquí instar a Xunta de Galicia a que, se realmente quere solucionar os problemas demográficos que temos aquí en Silleda e de financiación dos concellos, que asuma as súas responsabilidades, primeiro desconxelando o Fondo de Cooperación Local, que leva conxelado desde fai moitísimos anos, que asuma os gastos do SAF, que asuma a suba do canon de Sogama e que, ademais, cree un plan único, como que teñen todas as diputacións provinciais. Ahora, as diputacións provinciais, incluso a de Ourense, gobernada polo Partido Popular, reparte os seus recursos de maneira equitativa e igualitaria entre todos os concellos. Entón, non entendemos por que a Xunta non fai o mesmo e continúa con líneas de concurrencia competitiva, líneas de concurrencia non competitiva, que ao final que nos poñen a pelexar a un concello con outro. Fa unha última reflexión. É tan fácil pedirlle á Xunta de Galicia un plan único como inentendible é que sigamos pelexando os concellos entre nós. Alguén se pode imaginar, ou non sei que pensarían vostedes, se na política nacional o goberno de España puxera a pelexar por concurrencia competitiva ás comunidades autónomas? Non ten sentido. Bueno, pois aquí igual, somos maiores de edad e pedimos con esta moción que nos retiren dese mapa municipal e que, ademais, volvo a repetir, descongelen o Fondo de Cooperación Local, asuman os gastos de SAF, asuman os gastos da suba de Sogama para non ter que incrementar es que me dá risa, para non ter que incrementar o orzamento en 200.000 euros e tamén que creen un plan único que garanta un reparto equitativo e xusto dos recursos. Tengo ao Partido Popular a palabra. Sí, bueno, esta moción, bueno, pois un intento para nós, un intento do Grupo de Goberno de desviar a atención sobre os problemas que ten no Concello, non? Realmente, pois parece que o que lle pide usted é que cando se faga algún estudio, que o que é isto, un estudio que a Fundación Juana de Vega e que as 3 universidades galegas, pois que neses estudios que se fai para toda Galicia, que non teñan en conta Silleda. Bueno, pois, non sei, eu realmente considero que neses estudios, nesas proyeccións que se fan, que como neste caso,
pois está ben que teñan en conta a Silleda e que realmente pois se evalúen as distintas opcións. Como decimos, este é un estudio da Fundación Juana de Vega, elaborado cas 3 universidades, na que se fixeron máis de 1000 enquisas, na que se colaborou se contou ca colaboración de máis de 30 expertos, e o único que fan é ver o impacto que terían sobre o territorio de determinadas fusións ou determinados concellos. Pero en ningún momento desde a Xunta se está impulsando este proceso, en ningún momento desde a Xunta se está levando a cabo ningún proceso como usted parece querer entender. E, sobre todo, que estes procesos sempre parten da voluntariedade dos concellos, única e exclusivamente da voluntariedade dos concellos. Se non hai voluntariedade por parte dos concellos, estes proxectos non se levan a cabo. Por lo tanto, como decimos, nos entendemos que usted prefiera vir aquí a falar deste estudo como se fora unha realidade, a intentar traer outras cousas ou outras peticións nas que vemos na súa moción, como son que a Xunta asuma os gastos do SAF, cando usted non lle está pedindo ao Goberno que, en virtud da Lei de Dependencia, asuma os gastos que tería que asumir o Goberno estatal, ou que nos veña a falar do canon de Sogama cando veremos despois a problemática de onde ven o canon de Sogama e o que pasou nestes últimos anos co canon de Sogama. Nos entendemos que usted, todas estas cortunas de fume, veñe moi ben para non falar de cousas como as que pasaron co inicio da obra que temos o carón do colexio, na que había unha planificación que non se cumpleu ante a pasividade do goberno municipal. Non se falou tampouco dos problemas que está habendo para a execución da ampliación do Parque Infantil de Bandeira, que se ha rematado o plazo para a súa execución. Aquí non sabemos nada e desde o Concello non se fai nada, e, mientras tanto, a usted o que ven é a traer esta moción aquí para decir que a Silleda, cando se elaboren estudios por parte da Xunta, por parte das universidades e por parte de fundacións como a Fundación Juana de Vega, a concellos como o noso concello, como Silleda, nin siquiera o metan aí e non o teñan en conta e non estudien ou non analicen as distintas opcións que poderíamos ter. Eu creo que analizar as distintas opcións sempre é beneficioso, independentemente que despois estemos máis de acordo ou non cos resultados, porque aquí non se trata só de cuestións económicas, sino que se trata de moitas máis cousas. E estamos de acordo en que, para min, a fusión de municipios, tal como se ven planteando, non me parece axeitada, pero entendo que eses estudos son necesarios, porque sempre é necesario saber a situación na que nos atopamos e os distintos escenarios aos que podemos facer frente, porque só con esa información e só con eses estudos realmente podemos tomar as nosas decisións de maneira consciente, de maneira informada. Que a usted lle molesta que se fan estes estudios e o que intenta é coller unha bandeira para tapar as cousas que están pasando no Concello? Bueno, oiga, alá usted. A nos realmente non nos parece mal que se nos teña en conta neses estudios, que se fagan as distintas simulacións ou as distintas proyeccións e que incluso determinados técnicos e desde as distintas universidades se nos digan cales serían os beneficios ou cales podrían ser os posibles persuicios de afrontar un escenario como ese. Como decimos, solo despois a vontade dos distintos concellos e dos veciños está en levar adiante. E, por certo, as distintas que se fixeron hasta ahora contaron ca aprobación dos veciños dos distintos concellos. Non foron impostas por ningunha administración, nin foron impostas aos veciños sin que puderan decidir. Por lo tanto, siga usted con esta cuestión, pero pareceríanos que sería moito mellor que se dedicara ás cousas do Concello e a realmente velar porque as cousas se fagan no tempo e no plazo e se fagan como veñen proxectadas para evitar aos veciños o menor número de problemas a estes veciños. Ben, por parte do BNG. Respecto desta moción, a verdade, estamos de acordo. Creemos que a Xunta que intenta orientar o problema cara ao tamaño dos concellos, cando de verdade o verdadeiro problema é o financiamento e as competencias que a Xunta debería exercer. Ao final, isto é un debate que agora mesmo se pon encima da mesa, pero chegado o momento de que fose a convertirse en realidade, ao final tamén os veciños serían os que tamén tivesen que decidir se isto vai para adiante ou non. Solamente gracias, concelleira, pola súa aclaración.
Cando vostede di que eu non quero que se teñan conta a Silleda nestes estudios, non, é que o problema é que non se tuvo a conta a Silleda para este estudio, porque eu me entero de que Silleda está incorporado en este estudio cando me chaman pois un medio de comunicación. Eu iba a ir a unha presentación dun estudio sobre un mapa demográfico sin saber que Silleda estaba incluído en ese mapa demográfico. É dicir, a Xunta de Galicia non contou con nos para nada, ni para pulsar a nosa opinión previamente, ni para decirnos ni siquiera que estábamos aí incorporados. E despois, cando fala vostede de que isto vai a depender da voluntariedade dos concellos, eu lle recordo a todos o que pasou cando foi a fusión de Cerredo Cotobade, a voluntariedade dos alcaldes. Porque hubo plataformas vecinales en contra desa fusión que ao final foi adiante. Por lo tanto, ollo dato, eu teño manía hoxe con eu, pero non, o noso grupo presenta esta moción cun claro efecto. Un claro efecto que é instar a Xunta de Galicia a que faga o que ten que facer, que é deixar suspendida esta reforma do mapa municipal de Galicia e, sobre todo, que se quere solucionar o conflito, o problema que hai demográfico de financiación, que asuma as súas responsabilidades. E eu vou facer unha reflexión. Di vostede que nos presentamos esta moción para non ter que falar das cousas do Concello. Home, vostede acaba de presentar 3 mocións ahora mismo, tipo, para falar unha delas de Venezuela. Non sei se tamén esa moción é para falar de cousas do Concello, ou non. Agora falaremos dela. E a min me queda solamente no final do debate unha pregunta no aire, porque vostede interveu, eu lle dixen outro día nos medios de comunicación, pedinlle que se pronunciase sobre este modelo, a min a día de hoxe, despois da súa intervención, ainda non me queda claro se está vostede de acordo ou non cunha posible fusión entre Silleda e Lalín, porque non o dixo en ningún momento. Está de acordo vostede nunha posible fusión futura entre Silleda e Lalín? Sí ou non? Claro. Como sei que non me ten respeto, tampouco me he de escoitar, porque creo que dixen claramente que non estaba de acordo co modelo que se estaba presentando. Eu volvo a repetirlle, isto é un estudio, como en todos os estudios, o que se fai é incluir distintas variables e distintos concellos para poder analizalo. Non quere decir, porque ni siquiera foi elaborado pola Xunta, como decimos, foi elaborado pola Fundación Juana de Vega, tras dun convenio e das 3 universidades galegas. Vale? Incluíronse a moitos concellos, non só de Silleda, pois, que se teña en conta, que se podan analizar as distintas variables que pode ter o concello, as distintas posibilidades que pode ter o concello, a mí pareceme ben. Pero, como decimos, isto é algo voluntario por parte dos concellos. Usted está poñendo como se a Xunta fora a aplicar este plan, como se isto fora algo que se va a levar a cabo pola propia Xunta. Como decimos, por si non lle queda claro, para que me escoite outra vez, non estou de acordo con este modelo, non me parece, está ben desde o punto de vista de proxeccións económicas e as cuestións que analizan os distintos técnicos, pero entendemos que para facer unha fusión hai moitas máis cuestións que son as que se analizan aí e por eso a voluntariedade dos distintos concellos para levála a cabo, porque senón, evidentemente, non ten ningún sentido. Usted o que está dicindo é que realmente que a Silleda non se lle volva a ter en conta para cando se fagan estes estudios. É dicir, cando se faga un análisis da comarca do Deza, que se nos deixe fora e que se analicen o resto de concellos menos a Silleda. Bueno, pois eu creo que tampouco non é necesario. Os distintos técnicos, os distintas a Fundación Juana de Vega neste caso utiliza os seus parámetros para ver as zonas nas que pode haber algún movimento, sobre todo porque hai concellos moito máis pequenos que teñen ou poden ter máis problemas no futuro e eles son os que deciden e os que eligen como elaboran ese seu proxecto. Supoño que usted tamén querrá decirlle e incluso cales sean as conclusións desa cuestión. Volveu usted a pasar por alto o tema da financiación, como lle decimos e como lle levamos recordando moitas veces en relación co SAFE, con outras cuestións, na que a Xunta se asumeu o compromiso, na que adiantou esa suba
para o SAF de 12 euros hora, creo que era, do 25-24, e na que está falando Cafegan para aumentar eses fondos, co cual o que leva sin poñer esa parte pactada na lei de dependencia é o Estado, e usted ante eso sigue calando. E, bueno, falaremoslo despois. Eu xa sei que a usted estas cosas de Venezuela, estas tal, parecen que non teñen ninguna relación e que non afectan para nada ao noso Concello, pero só ten que ver a cantidad de veciños que tiveron que retornar ao noso Concello desde Venezuela pola situación que se está dando ali. Eso, para usted, pues, seguramente parece que aquí non nos afecta, pero pode decir que nos afecta moito máis do que a usted lle parece. Porque o outro día, botando unha conta solo en bandeira nos últimos 4 anos, creo que temos en torno a 40 e pico, 50 retornados de Venezuela, solo no casco urbano, co cual eu creo que si nos afecta e afecta a moita xente que é veciña nosa que están pasando unha situación moi complicada. Bueno, vaya maneira máis torticera de cambiar os termos. No. Eu volvílle a preguntar outra vez, porque escoitei con muitísimo respeto, a min me vale a resposta, non me vale a resposta de que non lle gusta o modelo de fusións, pero eu vou a preguntar, está de acordo con que la LIN se fusione con Silleda? Pues está dicindo que non. Perfecto, pero conteste así, non conteste con palabras tal, non estou de acordo co modelo, non vaya a ser que quede mal co alcalde de la LIN, non vou a estar así tranquilamente. Vamos a ver. Segundo, cando fala vostede cando fai as afirmacións, creo que foi bastante claro cando dice. Cando fala vostede da voluntariedade dos concellos para fusionarse, a que se está referindo? A voluntariedade que tiveron os veciños e veciñas de Cerredo Cotobade que anunciaron a fusión un pouco máis de un mes despois de que houberon as eleccións municipais. Durante a campaña electoral non se lle comentou nada a ningún veciño. Eso é a voluntariedade que vostede promulga, que vai a facer a Xunta de Galicia. Eso é o que van a facer. Eu non estou moito de acordo. E nada, rematamos xa. Vamos a pasar a votación desta moción. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Abstencións do Partido Popular e votos a favor do Partido Socialista e do BNG. Vamos ao seguinte punto do día, que é a moción do BNG sobre a falta de personal no Centro de Saúde de Silleda. Neste caso, temos que votar por maioría absoluta se procede ou non procede a inclusión no orden do día para o posterior debate, porque non está dictaminada, porque, bueno, non se presentou no orden do día do pleno, vale? Entón, vamos a votar sobre a inclusión no orden do día do pleno. Votos a favor? Unanimidade. Ten a palabra a voceira do BNG. Falando de cousas que sí que afectan a Silleda, vamos falar da moción sobre a falta de persoal no Centro de Saúde de Silleda. Creemos que é un problema que se está vendo agravado nas últimas semanas. O PAC de Silleda presta un servizo todos os días da semana fora do horario de consulta a unha poboación que suma 14.000 habitantes, que está diseminada nun territorio de 323 km cuadrados entre os concellos de Viladecruces e Silleda, e a dotación de persoal para cubrir as necesidades de toda esta poboación e deste territorio só son un administrativo, un facultativo e unha praza de enfermería. Entonces, creemos que a todas luces isto é totalmente insuficiente. Tamén temos que ter en conta que temos unha poboación moi envellecida que a miúdo require visitas médicas a domicilio, quedando nestes casos o PAC en persoal que atenda outras urxencias que se desprazan ao centro. De maneira regular, cada vez é máis habitual, vannos chegando varias queixas e protestas da veciñanza. A maioría dos usuarios agardan ali varias horas ou van a consultas privadas, dirixense directamente ao Hospital de Santiago ou van para a súa casa e volven máis tarde. Polo tanto, creemos que se fai preciso incrementar a dotación de persoal facultativo no PAC. Por outra banda, tamén temos que falar do Servizo de Pediatría do Centro de Saúde, que recentemente estivo 15 días sen ofrecer atención. A día de hoxe, a lista de agarda para unha cita pediátrica é de 7, 8 ou 9 días. E claro, resulta obvio que un neno enfermo non pode agardar tanto tempo para unha consulta. Entonces, as consecuencias desta política de falta de persoal son claras, ou consultas privadas ou desplazamentos ao Hospital de Santiago, que tamén fai que ali as urxencias se vexan máis masificadas. Polo tanto, por o anteriormente exposto, o Grupo Municipal do BNG do Concello de Silleda presenta para a súa aprobación en pleno
da Corporación esta moción, propoñendo a adopción dos seguintes acordos. En primeiro lugar, dirixir un escrito á Consellería de Sanidade reclamando a dotación urxente de máis persoal facultativo para o PAC do Centro de Saúde de Silleda. En segundo lugar, reclamar á Consellería que garanta sempre a prestación do servizo de pediatría, cubrindo as baixas ou vacacións que se produzan, co fin de que os cativos teñan atención médica nun prazo razoable, co fin de que non volvan producirse situacións como as recentemente vividas, onde o Centro de Saúde estivo 15 días sen poder ofrecer atención pediátrica. Ben, ten a palabra o Partido Popular. A nos parecenos ben a moción, realmente aquí vemos que moitas veces hai situacións que non son as máis aceitadas a efectos de prestación, e o problema que temos moitas veces é que realmente non existen facultativos, non é que asa facultativos e desde a Xunta non se queran poñer os medios. Nese sentido, levase moito tempo pedíndolle ao Goberno Central que aumente as plazas MIR para poder ter máis médicos. Estáse vendo como eso é realmente na progresión que se está vendo e que se está facendo ao longo dos vindeiros anos, vai a ser un problema cada vez maior, porque realmente non temos facultativos para poder atender eses centros. Por lo tanto, nos aí tamén solicitaríamos que se introducera unha enmenda na moción solicitando que se requira tamén ao Ministerio de Sanidade, que son os final os que teñen as competencias para poder facelo, que se aumenten as plazas MIR para poder ter máis médicos e máis persoal disponible para poder facelo. Estamos vendo tamén como si se está facendo un esforzo importante ca reorganización de servicios. Está a punto de entrar en servizo o CIS de Lalín, na que se van a chegar moitos servicios aos veciños que non van a ter que desplazarse a Santiago, que moitas veces pois, son unha incomodidade, sobre todo por xa non só polo que é o feito de achegarse ao hospital, sino despois tamén pola masificación que hai no hospital, e, polo tanto, vemos que se están reorganizando recursos, estánse mellorando instalacións, pero o certo é que hai un déficit de personal para poder cubrir esas baixas e que se nera pois, que o mellor en determinados períodos, como pudo pasar en pediatría, se den esas situacións que non son as máis deseables e, polo tanto, eso realmente a Xunta non se pode sacar tampouco médicos de debaixo da manga, sino que, ao final, o que necesitamos é que realmente pois, se faga esa ampliación de plazas MIR e que se dote canto antes ou se facilite canto antes que se podan cubrir, pero totalmente de acordo en que se manteñan esos servicios e que haxa un servicio continuado de pediatría no Centro de Saúde de Silleda. Ben, podamos a nosa parte, que así esperamos a que pronunciede sobre a enmienda, a ver se aceptades ou non aceptades, antes de acabar de anuncialo. Solicito tamén ao Ministerio de Sanidade que se aumenten as plazas MIR a efectos de que poda haber máis facultativos que podan cubrir esas plazas, porque, sobre todo en pediatría, é un problema gravísimo porque non hai facultativos para cubrir todas as demandas que hai. Non, vale. Nos estamos totalmente de acordo con esta moción, concordamos na totalidade dos termos establecidos nela, de verdade, e a máis agradecemos a súa presentación. O mércores día 2, sí, temos unha cita co Conselleiro de Sanidade e, polo tanto, pues, vamos a trasladarlle algunhas demandas que temos en relación ás titulares dos centros e demais, e esta tamén é unha das cuestións que queríamos plantexar, e que hoxe vaya, ademais, co apoio, alo menos, de parte da corporación, que eu espero que sexa co voto favorable de toda a corporación, estará moi ben, porque, ao final, tamén é un reforzo para as peticións que creo que son xustas e necesarias, vale? Entón, aquí espero que o PP non vote en contra e podamos ir co acordo de toda a corporación. Sí, bueno, nos lamentamos que non se acolla a petición de máis plazas de médicos MIR, porque ao final eso que pode facilitar que se cubran eses problemas cando hai baixas, non? Realmente o que determinados servicios teñan pois a xente para poder cubrilas. Bueno, non entendemos por que non se quere pedir ao Goberno do Estado
que se facilite máis, cando eso é unha petición que non se está facendo só desde comunidades do Partido Popular, sino que está facendo tamén desde comunidades socialistas. Eu creo que, sinceramente, Asturias tamén foi das que pideu que se aumentaran esas plazas MIR, porque realmente podemos pedir que se manteña o servicio, podemos pedir que se cubran as baixas, pero se non temos médicos, e ao final non temos médicos porque non hai habilitados, porque non se cubren as suficientes plazas MIR para poder cubrir eses postos, pois dificilmente o vamos a poder facer. É algo que non implica nada, máis que simplemente pois eso, que se poda ter a personal e que se poda ter pois a xente con esa cualificación para poder cubrir esas plazas. Gustaríanos que se houbera aceptado a emenda porque independientemente do acordo que podamos ter aquí e de que a nosa vontade sea que haxa esa atención continuada e que haxa esa atención pediátrica continuada, o certo é que se non disponimos de facultativos habilitados para poder cubrir esas plazas, dificilmente se vai a poder facer efectivo ese acordo. Por eso entendemos que é necesario que desde onde se ten esa posibilidade e esa facultade de habilitar máis plazas MIR e de habilitar máis médicos para que podan atender nos centros de saúde, que se faga, porque senón, como decimos ao final, isto non ten ningún sentido. Por lo tanto, solicitamos que se reconsidere esa emenda que estábamos solicitando para que o acordo que tomemos hoxe aquí poda ser realmente efectivo e que se podan cubrir esas plazas. A mí me gustaría, se podo, Erea, porque, claro, a verdade é que intervín antes de que Ignacio explicase a súa posición de novo ca emenda, se me gustaría facer unha aclaración respecto á emenda que propoñen eles, non? Realmente, por parte do Goberno Central, ten habido xa un incremento, un 3% das plazas MIR nos últimos anos, e desde o ano 18, o que temos, o dato que teño aquí, que máis eu teño recente, do ano 18, as plazas de formación sanitaria especializada creceron máis dun 40%. Ademais, se teñen aplicado outras medidas, como que sea a supresión de nota de corte, é dicir, o Goberno de España está traballando para conseguir que teñamos máis médicos MIR aquí, pero o problema que temos é un problema certo aquí en Silleda, pero certo, ademais, é que a pediatra aparece e desaparece como a guadiana. E iso é un problema que non se suple con un médico máis. É dicir, é un problema que temos aquí, que eu creo que aí deberíamos estar todos apoiando esa petición que fallo BNG. Pero pasa en moitos concellos. É que me gustaría, quería aclarar isto para que non houbera... Sí, ten a palabra, sí. Non, simplemente aclarar que non aceptamos esa emenda porque quen ten as competencias en materia de sanidade aquí é a Xunta, non é o Ministerio. O Ministerio sí pode subir, non estou en desacordo con que pode subir o número de prazas, pero que se hai que plantexar é a Xunta desde a Consellería de Sanidade en que condicións están os traballadores para ter que marchar a facelo MIR a outras comunidades ou facelo ou marcharse incluso a outros países. En que condicións está o sistema sanitario en Galicia a día de hoxe para que non se dea coberto isto? É certo que non hai médicos ou é que os médicos non aceptan unhas malas condicións para traballar aquí? Entón, claro, isto é un pouco tirar balóns fora cara ao Estado cando as competencias en materia de sanidade a día de hoxe tenas a Xunta e a Consellería de Sanidade. Entón, é a quen nos temos que dirixir para que solucione este problema. Votamos, pois, a moción nos seus termos. Entendo? Vale. Votos a favor? Unanimidade. Ben, pasamos agora ás mocións do Partido Popular, das que non temos coñecemento. Volvo a reiterar a importancia que sería para os grupos desta corporación ter os textos previamente en papel para poder estudiarlos, analizalos e incluso poder propoñer enmiendas, como acaba de suceder con estas últimas mocións que conseguimos todos chegar a un acordo gracias a que tivemos tempo de estudialas e demais. Non sei que razóns tivo vostede para non poder entregalas en tempo e forma, cando, repito, son mocións que xa levan circulando polas redes sociales e polos diferentes administracións co seu debate. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular e xa se me di que moción imos a debatir, tamén dou pé a votar o ingreso. Cal é a primeira que quere votar? E o título da moción? Moción en relación ao cano de Sogama.
Ben, votamos entonces a inclusión no orden do día desta moción en relación ao canon de Sogama. Para poder incluílo ten que ter tamén maioría absoluta. Votos a favor? Maioría absoluta. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular para decirnos in voce esta moción. Sí, no, simplemente decir que as mocións presentanse de acordo co que di o reglamento e co que di a lei. Por lo tanto, estamos no noso dereito de facelas como se están facendo, non entendemos cal é o problema que ten en que se fagan desta maneira, porque, como decimos, aparece recollido no propio reglamento orgánico do Concello. Bueno, esta proposta de moción que se presenta dentro un grupo municipal popular en relación co canon de Sogama, o que vimos é un pouco a desgranar cal é a situación en relación con este canon que vai a afectar os distintos concellos e, por lo tanto, vamos a decir en que consiste, non? O sea, que a mediados deste ano a Sociedade Galega de Medio Ambiente, Sogama, procedeu a actualizar o canon de 2024 tras as medidas aplicadas polo Goberno do Estado no marco da Lei 7/2022 de 8 de abril de residuos e solos contaminados para unha economía circular, como, por exemplo, os impostos ao vertido e a incineración. Son os tributos que representaron o pasado ano unha cuantía de 9,1 millóns de euros que a empresa pública tuvo que soportar cos seus propios recursos, apoiando os concellos para non gravar as arcas municipais. É dicir, esta situación derivada das medidas tomadas polo Executivo estatal xa viñeron lastrando as contas de Sogama, que viron como se había aumentado o incremento sin que por Sogama se repercutira aos distintos concellos. Ademais, a través dunha orde ministerial publicada a mediados de 2023, o Goberno Central suprimeu a retribución ao investimento da planta termoeléctrica de Sogama, comprometida hasta o ano 2026, momento no que finalizaría a súa vida útil, e diminuiu a retribución e a explotación da planta de cogeneración, ademais de recuperar o imposto eléctrico do 7%. É dicir, todos estes aumentos de costes son o que fan que o tratamento da basura vai a ser máis cara. Durante o período de exposición da Lei Estatal de Residuos de 2022, a Xunta de Galicia xa presentou alegacións á implantación dos novos impostos, ao tempo que lle pediu a FEGAM que a secundara, facendo esta oídos sordos naquel momento a solicitude trasladada polo Goberno autonómico e que si suporía unha medida importante para paliar a situación na que ahora mismo nos encontramos. Sin embargo, daquelas, a FEGAM, en manos socialistas, non quiso atender estas solicitudes. Se ben o Estado e o propio Partido Socialista se escudan no argumento de que a aplicación dos impostos ao vertido e a incineración obedece á transposición dunha directiva europea, o certo é que na actualidade a práctica totalidade dos países europeos non instauraron eses tributos e deles países que se consideran punteiros no tratamento dos residuos, como pode ser Alemania ou Suecia. De cara a 2025 procedeuse ao anuncio de que Sogama prevé establecer unha nova actualización do canon, dada a intención do Estado de dar continuidade a estas medidas. E isto suporía que dunha media de 66 euros tonelada, que era o que costaba o tratamento dos residuos, e que os concellos abonaban este ano, gracias á aportación da Xunta, a través do Fondo de Cooperación Local adicional de 12 euros tonelada, xa que senón sería 78, o canon do próximo exercicio fai que o tratamento ascenda a 108 euros tonelada. Como decimos, todo este aumento ven derivado de as medidas que se veñen implantando desde o Goberno Socialista e que fan que o tratamento veña sendo máis caro do que viña sendo ata agora. Dende a Xunta xa se ofreceu paliar parte desta subida aos concellos no 60%, ainda que, como decimos, é o Goberno Estatal o que nos puso nesta tesitura e, sobre todo, o que tamén queremos salientar é que o coste por tonelada do tratamento ahora mismo é moito máis barato que os outros modelos que hai implantados na comunidade galega, que realmente chegan aos 150. Por lo tanto, o que pedimos, ou a proposición de acordo que levamos a este pleno, é primeiro exixir ao Goberno Central que dé a marcha atrás e suprima todos os impostos que gravan a actividade do tratamento de residuos. O segundo, exixir ao Goberno Central que recupere a retribución e investimento da planta termoeléctrica de Sogama, que tiña dereito ata o final da súa vida útil do ano 2026, e unha vez que o Goberno Central atenda as peticións, exixir a Sogama que se comprometa a non aplicar a súa prevista para o ano 2025 aos concellos.
Ben, por parte do Bloque Nacionalista. Ben, respecto a esta moción, claro, vemos que é unha moción así un pelín contradictoria, un pelín arbitraria, porque, claro, aplícase só en algúns concellos, despois é un pouco arbitraria, porque se lle está aplicando a concellos nos que xa lle estaban bonificando 15% por ter un bo tratamento dos residuos, e creemos que aquí o único problema que hai é que non se está tratando ben os residuos. O problema non é que poñan unha taxa porque se trata mal os residuos. O problema é por que se tratan desa maneira os residuos. Nós non lle podemos pedir aquí ao Estado que porque o tabaco é malo retire, para abaratar os custos do tabaco, retire as taxas, sabes? Habrá que ir ao centro do problema. Entonces, claro, se Sogama non ten un bo plan de tratamento de residuos, pois obviamente vai haber unhas penalizacións. Que pasa? Que as penalizacións non as teñen que pagar os cidadáns, as penalizacións terás que pagar Sogama ou neste caso terás que pagar a Xunta. Agora, vennos a dicir aquí, porque teñen eles un plan malo de tratamento de residuos, que teñen que pagar os cidadáns. E poden esculparse no que sea, pero levan anos así con este mismo plan. Fixeron unha renovación fai pouco, pero sigue sendo o mismo. Sigue sendo un plan que se basea en queimar os residuos. Pois claro que non vai ser bo, e claro que vamos ter penalizacións por parte de Europa. Entón, nós non consideramos que esta taxa teñan que pagar os veciños, senón que hai que asumir responsabilidades por parte da Xunta. Ben, por nosa parte concordo en todo o que dixo Erea. É unha cuestión moi clara, que contamina paga, é o que ten fijado Europa, e, polo tanto, se rueda contamina, rueda paga. É que máis é curioso porque non sei se sabe vostedes, señor Maril, que un principal accionista de Sogama é precisamente a Xunta de Galicia, que é quen recauda os impostos que o Estado aplicou sobre o tema da incineración. Por lo tanto, Sogama, que é membro, ou a Xunta de Galicia, que é membro de Sogama, recauda uns impostos que despois casi nos quere regalar aos concellos a través dun anuncio que non sabe moito de que vai. Eu o que lle reclamo, e reclamamos desde o noso grupo, é que asuman o 100% da subida do canon de Sogama para que a súa mala xestión en reciclaxe de residuos non o paguen os cidadáns deste pobo. Este concello, como decía antes a concelleira Area, tiñamos un 15% de desconto no canon que pagábamos, porque tiñamos implementado o contenedor marrón. Ahora, resulta que os que facemos ben as cousas temos que ser os que lle suman os recibos aos veciños. Eu creo aquí é moi claro, e creo que daqui deberíamos salir todos cunha emenda general que sea reclamarlle á Xunta de Galicia que asuma o 100% da subida do canon de Sogama para que a súa mala xestión non apague as economías familiares con crecemento do recibo do lixo. E eu espero que vostede aceptase esta emenda. E despois tamén, por outra parte, non sei, comentar que non ten moito sentido o que está plantexando en este momento, porque estamos ante unha empresa que está tendo beneficios, que non ten ningún tipo de problema e que, ademais, o que quere facer a Xunta de Galicia non é darlle unhos recursos que tiña a maiores en algún dos seus escenarios políticos, sino que lle quere dar os recursos do Fondo de Cooperación dos Ayuntamientos, é dicir, que vai a reducir o Fondo de Cooperación que nós tiñamos que recibir o ano que ven para poder pagarlle a Sogama. Di vostede, non, bueno, pois será un fondo adicional, pero tamén era dos concellos, é dicir, non nos están regalando nada, están nos quitando cartos dun sitio para metelos noutro. Por lo tanto, eu creo, e lle propoñemos desde o Grupo Socialista, que acepte esta enmienda, que é reclamar o 100% da suba do canon de Sogama para que a mala gestión da Xunta de Galicia non as paguen as economías familiares con crecemento do recibo do lixo. Bueno, en relación ca proposta que se fai, realmente a mala xestión, o que vemos é que é a xestión máis eficiente. O modelo que utiliza o BNG e o modelo que está implantado na Serra da Barbanza, vemos que ao final ten un coste moito máis alto de tratamento por tonelada. Estamos en torno aos 130-150 euros por tonelada tratada, co cual, se vemos as diferencias, o custo de tratamento en Sogama é moito máis baixo. Eu, realmente, como se ve, este aumento que van a ter que soportar os concellos e que se soportou durante o ano 2023 e ao longo do 2024 por parte de Sogama, realmente é inasumible. É inasumible porque, como decimos, o que se fixo desde o goberno estatal é tanto implantar novas tasas como o feito de eliminar retribucións
as que tiñan dereito hasta, polo menos, o ano 2026. Como decimos, isto non é razonable, e isto é alterar as reglas do xogo, e o único responsable neste caso, e o que motiva esta subida do canon de Sogama, non é un capricho de Sogama ou non é pola mala xestión de Sogama. Isto ven única e exclusivamente derivado das políticas do goberno socialista. Do goberno socialista que realmente o que está facendo pois, é eliminar retribucións as que tiña dereito Sogama e implantando novos custes que evidentemente de alguma maneira se van a ter que trasladar despois os distintos veciños, porque evidentemente eses custos alguén ao final os vai a ter que asumir. Non ten ningún sentido que se esté amparando aquí esas rebaixas cando, como decimos, dos tres sistemas que hai en Galicia se ten demostrado que é o máis eficiente e o máis barato ata o de agora. Por lo tanto, nós o que queremos é que se reconsidere esa posición, que realmente se lle exixa ao goberno central que se lle pague o que non se lle retire esas cantidades que se lle iban a abonar a Sogama en relación ca termoeléctrica e, sobre todo, que non se sigan impoñendo máis e máis tasas ás distintas actividades, porque, ao final, evidentemente, isto encarece o tratamento do residuo e, ao final, acabamos pagando todos. Por parte do Benegá, algo máis? Nada, matizar solamente, cando te referías ao do Barbanza, que ten precios máis altos, claro, igual agora este tamén empeza a subir, porque hai penalizacións. E claro, ao final, isto todo ven como resultado para sanear as cuentas de Sogama. Se Sogama agora ten as cuentas porque dá pérdidas, teñen que vir agora todos os cidadáns a sanealas. Entonces, claro, igual aí os prezos é onde se ve que hai un problema. Bueno, eu, para rematar o debate, eu quero matizar dúas cousas que dixo o Partido Popular, ou matizalas non, destacalas, porque me parecen gravísimas. Me parece moi grave que por defender a Xunta de Galicia, vostede aquí non acepte que lle pidamos a Xunta de Galicia que asuma o 100% do custe de Sogama. Me parece gravísimo, sendo un concelleiro deste Partido Popular, que prefira defender a Xunta e non os veciños e veciñas de Silleda. E segundo, máis grave todavía me parece, por inasumible na miña mente para entendelo, é que afirme vostede que a incineración é o mellor modelo. Acaba de decir que é o mellor modelo de gestión de residuos que hai na Galicia, cando é o último modelo na xerarquía de xestión. É dicir, non ten ningún tipo de sentido que alguén veña aquí a decir que a incineración é o mellor modelo que temos que aplicar os galegos e as galegas. O problema desto é que o Goberno de España, a realidade, que o Goberno de España tivo que adaptarse a lei, tivo que adaptar a lei de residuos á Directiva Europea do ano 2018. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 6 anos tivo a Xunta de Galicia e Sogama para adaptarse a esa lei antes de empezar a aplicar estes incrementos. Por lo tanto, ahora mismo se lle grava con costes aumentados ao goberno, a Xunta de Galicia? Sí, porque non fixo ben o seu traballo e continúa, teño aquí o dato, continúa incinerando un 60,47% dos produtos que chegan á súa planta. É dicir, a Xunta, para que quede moi claro para a xente que nos escoita, a Xunta cobra un tributo que lle exige o Estado, ten que ter, cobra a Sogama un imposto que transfiere directamente a Xunta de Galicia e a Xunta de Galicia ahora quere coller os cartos dos concellos do Fondo de Cooperación e con eses cartos pagarnos o canon de Sogama ou cofinanciarnos o canon de Sogama. Isto é, de verdade, que non sei se quedou claro ou non, pero é unha injusticia manifesta. Vamos a votar en contra desta moción. Procedemos logo a votación. Votos a favor da moción? Pois cerre vostede se quere, pero... Igual que o reglamento me permite presentar as mocións, ou nos di como temos que presentar as mocións. O reglamento permite presentar mocións extemporáneas absolutamente, e por eso estamos debatindo nela. O que se acomoda a cortesía parlamentaria, a cortesía en este pleno, é que vostede as presente en tempo e forma para que as podamos debatir e que estes debates non se teñan que facer de xeito atropellado sen ni siquiera ter a moción en papel. Xeito atropellado de ningún motivo, cada un está explicando as súas posicións. Bueno, eu comprendo que usted
na súa posición lle costa moito asumir e lle costa moito entender determinadas cousas tan fáciles, e que me gustaría que me responderas se é certo ou non que se eliminou parte da retribución por parte do Goberno do Estado a Sogama, que tiña comprometida hasta o ano 2026. Se iso foi unha decisión que se tomou polo Goberno Socialista ou non. Igual, exactamente, co imposto co que se gravou. É dicir, ao final, estamos vendo que estas son medidas tomadas polo Goberno Socialista, no que usted está e na que é representante no Congreso dos Diputados, e eu entendo que usted, pois, ao mellor non poda entender, pero o certo é que eso estaba comprometido, e, polo tanto, se hai un maior custe do tratamento do que estaba vendo ata agora, é por unhas decisións que toma o Goberno Socialista en Madrid. E iso é o que nos está afectando. É dicir, eso é un pouco a situación na que estamos. E ese sobrecusto, usted quere que o pague a Xunta de Galicia. Aquí non estamos dicindo que se pague un sobrecusto, sino simplemente que non se quite aquilo que se habían comprometido hasta no 2026 e que retiraron unilateralmente. Esa é a razón. E o modelo do Sogama é o que se implanta en moitos dos países máis avanzados porque leva unha parte de valorización e unha última parte de incineración, na que se fai un traballo para intentar que esa parte sea a menor posible e que cada vez sea moito menos. Pero o certo é que de ter calquer outro modelo implantado, os veciños de Silleda agora mesmo estarían pagando en torno a eso, en torno aos 120, 130 euros tonelada tratada. Aínda así, aínda con este sobrecuste, estarían pagando agora mesmo moito menos do que se paga noutros concellos. Por lo tanto, eu creo que non é tampouco tan difícil de entender. O único que entendemos que o modelo que temos en contraposición co de Nostián e co da Serra do Arbanza é moito máis económico, que está producindo un sobrecuste por decisións que se tomaron desde o goberno estatal. E o que pedimos é que esas decisións que se tomaron desde o goberno estatal e que fan que se aumente o canon de Sogama, porque é o único motivo polo que se está producindo este encarecemento, que realmente que non se leven a cabo, e por eso pedimos que no caso de que se comprometa o goberno central a non implementar esas medidas e a volver a poñer a retribución que estaba comprometida hasta o ano 2026, evidentemente Sogama non poderá repercutir ese custo porque non é un custo real, é o custo que ven derivado desas dúas medidas. Non é difícil de entender. Hai dúas medidas novas adoptadas polo goberno estatal e isto fai que aumente o precio de tratamento por tonelada. O que lle pedimos ao goberno estatal é que retire esas dúas medidas para que non se incremente ese precio de tratamento por tonelada. Se non o entende, eu creo que é máis un motivo de que non o quere usted entender de que non este explicado nesta moción. Bueno, alguna cuestión máis? Vale. O único que entendín das súas intervencións é que vostede se nega a pedirlle á Xunta de Galicia que asuma o 100% do cano da Sogama e que fagamos chegar aos veciños e veciñas de Silleda a través do incremento nos recibos. Por que? Porque a Xunta de Galicia, co imposto da Lei de Residuos, no ano 2023 recaudou máis de 10 millóns de euros e teñen previstos para este ano recaudar máis de 12. En total, casi 23 millóns de euros. Pero vostede di que non, que os recibos os pagan os veciños e as veciñas. Vamos a votar? Eso non foi o que eu dixen, foi o que usted entendeu simplemente para que o vexan os veciños de Silleda. Que vamos, que usted veña a interpretar o que eu di. Vamos a votar. Votos a favor da moción? Votos en contra? A seguinte moción se me dá o título para saber de que vamos a tratar. A seguinte é solicitando un sistema de financiación xusto e solidario en España. Ben, para poder incorporar casi, eu creo que tengo a idea. Sí. Queres, pero facemos un receso se queredes, un momento, porque alguén quere descansar, non? Non? Vale. Ben, pois para incorporar é que nos fai falta a maioría absoluta.
Para isto, 6, 7. Teríamos igual, non? Van a votar, sí. Vale, perfecto. Bueno, pois entonces vamos a someter a moción do Partido Popular sobre a solicitud de un sistema de financiación xusta e solidaria para a súa incorporación ao orden do día, que votar con maioría absoluta a súa incorporación á mesma. Votos a favor? Vale. Ten a palabra o Partido Popular. Sí. Vamos a ver. Bueno, esto en relación, todos sabemos o que está pasando co modelo de financiación do Estado, no que simplemente por intereses afectos de intentar cuadrar pois, unhas cuentas ou de determinadas prebendas a determinados grupos, pois se está intentando alterar o sistema de financiamento de maneira unilateral para o resto de comunidades, e todos sabemos, porque hai estimacións feitas, do presuicio que eso suporía para a comunidade autónoma galega, que estaría en torno a un impacto de 700 millóns. Nesta moción decimos que España, o seu modelo territorial, tópanse nunha crítica e que o goberno instalou unha forma de facer política que desprazou o interese xeral e o ben común, centrando a súa atención únicamente nas ambicións políticas persoais do actual presidente. Como consecuencia disso, os españois padecemos decisións políticas arbitrarias que danan o noso Estado de Dereito e o noso Estado de Benestar. A colección de decisións xa asumidas polo presidente do goberno para asegurar a súa continuidade na Moncloa provocou unha deterioración sen precedentes de saúde do noso Estado de Dereito. E hoxe, a todas elas, sumanse as pactadas entre PSOE e RC para asegurarse unha investidura en Cataluña e unha prórroga de investidura nacional pactada fai menos dun ano. Entre elas, a peaxe separatista que suporía a quebra do dereito que temos todos os españois a acceder nas mesmas condicións a servicios públicos como sanidade, educación ou dependencia, así como unha ruptura do sistema de financiamento autonómico sen diálogo, consenso, ningún estudo técnico que o avale. A colonización e a degradación das institucións súmase o control dos recursos de todos á convivencia das súas necesidades persoais. E con iso consúmase a quebra dun dos valores democráticos máis esenciais que protexe a nosa Constitución, que é a igualdade. Desde o punto de vista territorial, por canto se desequilibra o sistema na prestación de servicios públicos e tamén desde o punto de vista social, pois os maiores perxudicados serán os cidadáns que máis necesitan estes servicios. O Estado é responsable da xestión adecuada dos recursos públicos, así como da súa distribución para garantir a igualdade de oportunidades que todo español a marxe da súa situación económica, e se o goberno renuncia a todos aos impostos nunha comunidade autónoma, renuncia tamén a unha fonte de ingresos para reducir desigualdades e permite que unha parte dos cidadáns deixe de contribuir en igualdade de condicións a soster servicios públicos do Estado, incluídos os que axudan a redistribuir a renda social. Esta ruptura dos principios de equidade e solidariedade conta coa permisividade do Partido Socialista e, como representantes públicos, non debemos renunciar a defender a igualdade de todos os españois e un goberno non pode dispoñer dos dereitos dos españois ao seu antollo sin converter ao noso país nun mosaico de intereses contrapostos onde a nosa diversidade e a nosa organización territorial se usen para enfrontar a cidadás libres. Isto é o que está ocorrendo e o que estamos vendo co modelo de financiación que se está propoñendo, e para nós isto pois, non é algo que deba continuar adiante. Por lo tanto, o que pedimos e a proposta de acordos, xa que isto, como volvemos a decir, non é algo xa de partidos políticos, porque vemos como distintas comunidades gobernadas polo Partido Socialista tamén están en contra destas intencións por parte do goberno. O que solicitamos é que, primeiro, solicitar do goberno de España defender a igualdade e a solidariedade como principios irrenunciables do ordenamento constitucional e do Estado autonómico na toma de decisións. Segundo, paralizar calquera avance cara á independencia fiscal solicitada polo separatismo e exixir garantías de que ningunha comunidade do actual sistema de réxime común sae do mesmo nin se fragmenta a esencia tributaria. Convocar de maneira urxente a conferencia de presidentes autonómicos co objetivo de recuperar as mínimas bases do consenso e abordar conjuntamente e desde a multilateralidade a renovación do actual sistema de financiamento autonómico. E este modelo debe ser acordado no Consello de Política Fiscal e Financiera, que a AIREF participe de análise da proposta do goberno. Garantir, como punto número 4, que a multilateralidade e transparencia sexan os principios sobre os que se fundamentará o proceso de estudo, traballo e aprobación do novo sistema de financiamento autonómico, abandonando a bilateralidade coas comunidades autónomas. Convocar de maneira urxente o Consello de Política Fiscal e Financiera e a Comisión Nacional de Administración Local para promover unha reforma do sistema de financiamento local conjuntamente co financiamento autonómico. E en ambos campos débese atender a todas as variables existentes en cada territorio que garantan a suficiencia financeira autonómica e a prestación de servicios en igualdade de condicións.
basear a reforma do sistema de financiamento na análise de datos traballando na cuantificación do futuro gasto de sanidade e políticas sociais derivados do envellecemento que, segundo os estudios oficiais, vai producir no noso país nos próximos anos en un incremento exponencial do custo dos servicios públicos, respetar a autonomía fiscal das comunidades autónomas e a todas as competencias autonómicas e locais recollidas na Constitución e nos diferentes estatutos de autonomía, ampliar o montante económico total do sistema de financiamento autonómico e, en paralelo á reforma do mesmo, crear un fondo transitorio para paliar a infranciación que padecen todas as comunidades autónomas e cidades autónomas. Noveno, garantir a cogobernanza dos fondos Next Generation e futuras insercións económicas da Unión Europea. Facilitar ás comunidades autónomas dispoñer dos 18.000 millóns de euros de fondos europeos Next Generation que o Goberno non executou co fin de evitar a devolución dos mesmos á Unión Europea e dar traslado destes acordos á Presidencia do Goberno, a Vicepresidencia Primeira e Ministerio de Facenda, ao Ministerio de Política Territorial e Memoria Democrática, aos portavoces parlamentarios no Congreso dos Deputados e ao Senado e á Xunta de Goberno da FEMP. Ben, por parte do Bloque Nacionalista. Sí, o sea, é verdad que é difícil seguir así un pouco todo o que expuxo, pero sí que me chamou a atención o título da moción, con eso sí que podemos estar de acordo, de buscar un novo modelo de financiamento. A respecto deso, no BNG vamos a organizar unha xornada sobre financiamento este sábado en Santiago, que está convidado, se quere pode ir comigo, non pasa nada, e vamos a explicar ali o noso modelo, o que reclamamos en relación ao financiamento, que é que Galicia pode ser sustentable por si mesma, non necesitamos de andar vivindo de esmolas. Sobre o financiamento, sen entrar moito en debate, porque ao final é unha cousa que non afecta directamente a Silleda. Eu o que sei é que o presidente Rueda tivo a oportunidade de aceptar a quita da débeda da Xunta, que creo que se non é a primeira e a segunda partida de gasto do orzamento da Xunta, e negouse, que era unha das cousas que estaba sobre a mesa neste novo modelo de financiamento. O novo modelo de financiamento que levamos anos e anos escoitando, a comunidade valenciana leva anos reclamando, o que hai que mover é o marco actual, porque o marco actual pois non sirve para financiar os servicios, estamos infrafinanciados. E xa decimos que nós temos un modelo moito máis ambicioso, que este sábado podemos estudiar conxuntamente en Santiago se quere. Nós estamos en contra desta moción, por suposto, e vamos votar en contra. Ben, por a nosa parte, antes discutíamos de que traíamos asuntos aquí que non eran de interés locales, este ten un interés enorme para o noso Concello. Estou falando irónicamente, señor Marín, non se confunda. Eu creo que isto é, de novo, furtar o debate sobre os asuntos que realmente lle interesan aos cidadáns e as cidadáns de Silleda, que son de competencia municipal. Temos que falar das escolas infantís, dos grupos de emerxencia, das xestións de baixas forestais, dos socorristas, tantas e tantas cousas teñamos que falar aquí para non andar falando de financiación autonómica. Pero, en todo caso, eu teñolle unha noticia que mellor non lle gusta moito, pero visto a súa intervención oral, que, por certo, o que dicía antes o concelleiro do BNG, costaba traballo seguilo, porque falaba vostede moi rápido, hai cousas que seguramente se nos quedaron no tintero, por non tela escrita aquí diante para poder tal, pero eu que lle podo asegurar é que España non se rompe, igual que non se rompeu no 96 co famoso pacto de Majestic, donde aquí o Partido Popular firmou pactos co soberanismo catalán, entre eles a salida da Guardia Civil das estradas de Cataluña, entregou o Porto de Barcelona e fixo unha serie de concesións que ahora mesmo parece que nos estamos rasgando as vestiduras cando por fin conseguimos que en Cataluña haxa tranquilidade, que teñamos por primeira vez na historia un presidente da Generalitat non nacionalista. Eu quixera recalcarlles que tantas exixencias, recollo as verbas tamén que dixo o Concello do BNG, tantas exixencias cando a deuda creceu de 4.000 millóns de euros a 12.000 millóns de euros en 14 anos de Feijóo e que agora, ademais, con Rueda nos permitamos o lujo de retirar unha quita da deuda galega. Non sei, en plan campeón. Dicir, isto como se un cidadán o chaman do banco e lle din que lle perdoan a hipoteca e se ofende. E que algo para min me resultou increíble. E despois tamén recalcarlle que o Ministerio de Facenda ven estes días de anticipar as transferencias das entregas a conta ás comunidades autónomas e fixo autorizando as cifras en recaudación deste ano. É dicir, que con esta autorización das comunidades autónomas van a recibir 300.000 millóns de euros máis que durante o goberno de Rajoy. É dicir, un 47%
máis de recursos con este goberno. Pero non vou entrar a debatir cuestións que teñen un ámbito nacional, máis que deixar esa pincelada para que a xente non se quede confundida cos mensaxes que lanza o Partido Popular, pero sí me gustaría facer unha reflexión sobre os fondos europeos, É que vostede fala con unha facilidade dos fondos europeos que eu acabamos de coñecer o último informe do Consello de Contas que di que a Xunta de Galicia non pasa dun 47% anual na execución dos fondos europeos que recibe e que se vamos os efectivamente pagados non alcanzamos nin o 30%. Eu, como alcaldesa de Silleda, e espero que esta corporación me pudiera tamén axudar en este propósito, eu creo que o que máis nos interesa os silledenses é que o Goberno de España gestione directamente os fondos europeos, que os transfira aos concellos e non pasar por o filtro da Xunta de Galicia que uno que fai é detelos de maneira intencionada. Non teño moito máis que decir que me parece un despropósito esta moción. Vamos a votar en contra dela. Ben, bueno, en relación ca intervención do Bloque Nacionalista Galego, bueno, hai distintos estudios que din que, bueno, as solucións que propoñen eles non serían as idóneas para Galicia, porque realmente esa autosustentabilidade non sería real, e, polo tanto, bueno, independentemente do modelo de financiación que defendamos ou que podamos discutir, o certo que entendemos que ese modelo debe de discutirse entre todos, e ese modelo debe ser algo consensuado e non debe de vir condicionado por determinadas prebendas ou por determinadas situacións ou necesidades do goberno puntual. Tan mal está que se faga neste momento o goberno socialista como que estaría mal que se fixese con calquer outro goberno. É dicir, non pode atender ese modelo de financiamento ou esas modificacións no financiamento das comunidades autónomas ás necesidades de cada presidente de goberno de turno. E, como decimos, estaríamos en contra tanto ahora que o faga o goberno socialista como que o fixera calquer outro goberno. E boa mostra delo é que non é só as comunidades do goberno do Partido Popular as que están en contra desa medida, sino que hai moitas do Partido Socialista que tamén están en contra desas medidas que se están propoñendo dentro do goberno central, o cual quere decir que isto realmente afecta máis. Esa relación co que decía a señora alcaldesa, o certo é que nos veña a decir que en que lle interesa isto aos veciños de Silleda, que isto non lle interesa en nada aos veciños de Silleda, cando leva toda a sesión plenaria pedíndolle máis fondos á Xunta de Galicia, e cando estamos vendo que esta medida, que, home, esperemos que la vote en conciencia en Madrid e non deixe que se produzca esta situación, unhas primeiras estimacións están dicindo que suporía unha transferencia de 700 millóns de euros menos para a comunidade autónoma e que despois redundaría, evidentemente, en todos os veciños nos servicios e naquelas transferencias que se van a facer. Isto, evidentemente, claro que nos afecta, e nos afecta moito. Para usted parece que o que vota en Madrid non ten nada que ver co que vota aquí. Pero realmente, sí, ten moito que ver. Ten moito que ver, e esta decisión afectanos moito. Afectanos moito, e, polo tanto, usted venos a dar unhas cifras deste ano, das transferencias que vai a facer o goberno, que, en principio, xa viñan fora de plazo, pero tamén é certo que, se por algo se caracterizou o Partido Socialista nos últimos anos, en cambiar de opinión dun día para outro sin ningún problema. É dicir, se mañán teñen que facer outra cousa porque lle exixe calquer socio de goberno, pois farao, e será un cambio de opinión e non habrá ningún problema. Por lo tanto, a fiabilidade do goberno socialista, do señor Pedro Sánchez, creo que está máis que contrastada, sobre todo por a súa falta de fiabilidade, e, polo tanto, o que sí estamos vendo é que se está pactando en contra ou sin nin siquiera convocar a todas as comunidades autónomas para abrir este debate, se está pactando cunha comunidade autónoma un modelo de financiamento que vai a perxudicar a moitas comunidades autónomas e, sobre todo, aquelas nas que o que decimos é que é preciso que haya esa aportación ou reparto entre as distintas comunidades. Por lo tanto, a quita estaría moi ben, pero eso non pode ser unha decisión que tome graciosamente un presidente de goberno a unha comunidade ou a outra según lle conveña, sino que isto ten que ser consensuado. E isto ten que ser algo para todos, porque evidentemente a nós tampouco nos gustaría que mañán lle fixesen unha quita a outra comunidade e que nos mantuvesen a nosa débeda. É o que está xogando o presidente do goberno, non? Para intentar generar eses problemas.
Pero realmente isto non é o máis axitado, e o que temos é que ter unha visión de conxunto, porque é a única maneira de como se poden artellar esa financiación estatal das comunidades autónomas. E en relación cos fondos europeos, ese 47% eso débese a que son gastos plurianuales, como xa se explicou en distintas ocasións, e realmente donde estamos vendo e onde se está reclamando continuamente e onde se está dicindo a incapacidade que teñen para poder tratar e para poder xestionar eses fondos europeos no goberno do Estado, que teñen realmente un problema bastante grande con esta tramitación, como se pode ver diariamente na prensa e reconocido polo propio goberno e a nivel europeo. Por lo tanto, máis alá de que o goberno despois decide se lle dá un proxecto a unha comunidade ou non se lle dá e toma as decisións, o certo que hai determinadas cuestións estratégicas para Galicia que sería interesante que contasen con eses fondos europeos e que pudieran ser xestionados pola comunidade autónoma. Bueno, pois xa para cerrar o debate, é increíble cando vostede non ten argumentos, saca a coletilla de vostede está en Madrid como se fora esa panacea do mundo mundial, non o sei a que ven ese tipo de comentarios permanentemente en isto, e efectivamente eu vou exigir a Xunta de Galicia que poña máis recursos dos fondos que está recibindo en este momento do Goberno de España a través de unha transferencia de impostos para poder abonar o 100% do canon de Sogama, que foi o que vostede se negou en este pleno. Vamos a votar. Votos a favor da moción? Votos en contra? Votos a favor do Partido Popular en contra do resto da corporación. Eu sí que lle vou pedir agora un pequeno receso, que teño que salir ao cuarto de baño, porque senón creo que non vou aguantar máis debate. Non sei se alguén quere salir máis. Damos 5 minutos de recesito, vale? Tienes unas cosas que creo que tenemos que informar para poder enviar los testigos.
pero después tengo que firmar yo y yo no lo tengo en el móvil. ¿Y tú puedes? Sí, pero vete abajo, firmar de abajo. Vale, seguimos entonces, reanudamos o pleno, que a última das mocións do Partido Popular, que se titula... Es sobre a situación política de Venezuela. Por lo tanto, pasamos a votar, en primeiro lugar, a inclusión na orden do día da moción sobre a situación política de Venezuela. Votos a favor? Unanimidade. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Venezuela sofre unha profunda crise política, económica e social que se agravou nas últimas semanas polas accións do réxime de Nicolás Maduro, en particular pola fraude ás eleccións presidenciais do 28 de xullo, ignorando os resultados electorais favorables á oposición. A tiranía socialista non tivo bondade de garantir a celebración dunhas eleccións libres e transparentes, segundo conclúen todos os observadores e organismos internacionais, e perpetra agora unha fraude sobre os seus resultados que priva a oposición da súa victoria nas urnas e do reconhecemento a Edmundo González como legítimo presidente electo. Desde a falta de transparencia nas eleccións ata a posterior intensificación da represión violenta contra a disidencia, incluída a sistemática violación dos dereitos humanos, o réxime de Maduro está a aferrarse ao poder á conta da vontade do pobo venezolano. Isto, entre outras moitas razóns, evidencian a total falla de legitimidade democrática dun réxime que segue sen recoñecer a súa derrota e sen favorecer o inicio dunha transición cara á democracia e dun plan de recoñecemento e respeto aos resultados electorais. Ante esta realidade, segue resultando incomprensible a morneza do goberno de Sánchez coa ditadura de Maduro e das formacións políticas como o BNG, que ten afirmado a súa confianza no sistema electoral venezolano, contradicindo todos os informes de organizacións internacionais independentes, tales como o Centro Carter e, máis recentemente, o panel de expertos electorais da ONU, que acusan ao goberno de Maduro de falla de transparencia e manipulación electoral. Tamén segue sen entenderse o silencio atronador do Executivo de España diante desta situación, o que deixa ao noso país a marxe de todas as iniciativas de denuncia promovidas pola comunidade internacional pola emerxencia democrática en Venezuela. E por iso, polo que resulta urxente que o Executivo de España acorde sumarse mediante accións executivas inequívocas aos esforzos internacionais para exixir democracia, transparencia e respeto ao resultado das urnas en Venezuela, máis aínda cando son máis de 30.000 os galegos e galegas que residen actualmente neste país. Compre lembrar que millóns de venezolanos tiveron que abandonar o seu país en busca de protección internacional, convertendo a Venezuela na segunda nación con máis desplazados forzosos do mundo despois de Siria. E iso sabémonos ben en concellos como en Silla, onde durante os últimos anos levamos recibindo prácticamente todos os días a distintos veciños que están retornando ao noso país. España e Galicia foron territorios de acollida destes exiliados venezolanos
que atoparon no noso país un espazo de liberdade, solidaridade e oportunidades. E aquí residen actualmente centenares de exiliados políticos venezolanos que foron e seguen sendo obxecto dunha permanente persecución por parte do réxime político que preside Nicolás Maduro, incluindo a imposibilidade de participar nas eleccións. É de esperar que un sistema judicial sen ningún tipo de imparcialidade, máis ben ao servicio do poder, avale as injusticias do réxime liderado por Nicolás Maduro, como no seu momento foi cómplice da supresión e negación dos dereitos de participación pública dos dirigentes da oposición e agora da súa legítima vitoria electoral. Perdón. Continúe, perdón, disculpe. Por eso, e dada a situación que están vivindo moitos dos nosos veciños, de veciños que están vivindo en Silleda e que siguen sentindo ese medo á represión por parte do goberno venezolano e despois da situación creada despois das eleccións na que toda a comunidade internacional é unánime na situación que se produciu, as propostas que de acordo e que solicitamos ao goberno de España é da que, consideramos que xa pode vir un pouco tarde, pero decidimos manter este punto, xa que ainda se poden facer moitas cousas, liderar diante da Unión Europea o recoñecemento do presidente electo legítimo de Venezuela, Edmundo González, e que se produza unha transición pacífica do país cara a unha democracia plena. Condenar a sistemática política de criminalización por parte do réxime de Nicolás Maduro en contra dos cidadáns venezolanos que decidiron exercer os seus dereitos civis e políticos no marco da Constitución venezolana. Exixir ao réxime de Nicolás Maduro o cesamento inmediato da represión de líderes de partidos opositores, activistas de dereitos humanos, sindicalistas, jornalistas, testemunhas electorais e demais cidadáns en exercicio dos seus dereitos civis e políticos e a violación dos dereitos humanos destas persoas. Facilitar a tramitación por parte das administracións públicas das solicitudes de protección internacional feitas por cidadáns venezolanos que fosen da opresión política e da exclusión económica e social de Venezuela, así como dos trámites que lles permiten integrarse en España aos devanditos cidadáns. Solicitar á Unión Europea o mantemento das sancións impostas ao réxime de Nicolás Maduro mentres non existan garantías fidedignas e comprobables dunha transición do país cara a unha democracia plena. Recoñecer a situación de emerxencia humanitaria que vive Venezuela e a condición de vítimas de persecución política dos exiliados venezolanos en España. Asemade, o Concello de Silleda que acorde como resolución manifestar o seu apoio e adhesión a todas as iniciativas de protesta pacífica organizadas pola oposición venezolana e polos exiliados residentes no noso país nas que se reclame o fin da represión, o inicio dun proceso de transición cara á democracia e un plan de recoñecemento e respeto aos resultados electorais de Venezuela. Ben, por parte do BNG. Bueno, sí, simplemente facer unha mención que, pois eso, estamos, non nos gusta decirlo moito, no sentido de que aquí podese debatir de todo, pero estamos no pleno do Concello de Silleda, bueno, as cousas xa se van levando ata un extremo de debatimos se en Venezuela hai democracia ou non. É verdad que temos moitos, poderíamos debatir de tantas cousas que pasan no mundo, podemos debatir do que temos moitos seguro veciños que emigraron a Francia, mira o que acaba de pasar en Francia. En Francia é unha democracia plena onde gañou a esquerda e agora imponse un goberno contrario que gañou nas eleccións. Se queres debatimos sobre eso. Podemos falar de Palestina, efectivamente. Que opinas sobre o que está pasando no Líbano? É correcto ou non? O Líbano, como son máis blancos e cristianos, preocupanos un pouco máis ou vamos falar tamén desas cousas logo? Pareceme que levar a cousa ao absurdo. Nos efectivamente vamos, eu nací en Venezuela, expresamos toda a nosa solidaridade cos veciños e veciñas que de orixe venezolana, que teñen moitas casuísticas e están aquí por moi diversos motivos, pero hasta aí creo que non nos corresponde como pleno, porque non temos toda a información tampouco, igual que non temos toda a información sobre o que acontece no resto dos lugares do mundo. Ben, eu, como, en primeiro lugar, para fixar tamén a nosa posición, quixera expresar toda a nosa solidaridade co povo venezolano. A nos gustaríanos telos acompañado onte nas manifestacións en apoio da súa causa, pero non coñecíamos que se iba a celebrar. Esa é a realidade, ninguén nos avisou. Evidentemente estaremos con eles en todas e cada un dos espacios de público no que se queran manifestar e mostrar a súa voz, igual que fixemos tamén co povo palestino ou cando foi a guerra de Irak. Estaremos sempre na parte das persoas que sufren. Pero sí quixera, antes de empezar a falar un pouco máis en detalle desta moción, deixar algo moi claro neste pleno, pero moi claro, desde o minuto 1, porque vostede aquí fala de que temos que condenar a sistemática política de criminalización e demais, e neste pleno
neste pleno, non hai ninguén sentado, ao menos a bancada socialista, e entendo que podemos falar de todo o mundo que defenda a Nicolás Maduro, nin as súas políticas, nin os resultados das eleccións en Venezuela. Creo que aquí todos os que estamos aquí sentados estamos ao lado da democracia, dos dereitos humanos e da transparencia electoral. E esta frase última creo que a podo facer de todos. Estamos todos de acordo ca democracia, os dereitos humanos e a transparencia electoral. Coincidimos con vostede en que hai en Venezuela persecución de opositores políticos. Hai presos políticos que están no cárcel simplemente por defender ideas diferentes do réxime de Nicolás Maduro, hai liberdade de prensa, non está garantido o dereito a manifestación, hai unha represión constante contra quen quere exercer a súa liberdade de expresión, os medios de comunicación son continuamente silenciados por actuar contra os intereses do réximen, pero, en definitiva, non hai garantías democráticas en Venezuela. Faltan dereitos constitucionais, tan básicos como a da participación política, faltan o respeto aos dereitos civis, faltan un montón de cousas. Ahora ben, tamén hai que decir que tamén coincidimos en que nas últimas eleccións estiveron cheas de irregularidades. Foron algunha falta enorme de transparencia nos resultados electorales, eso é innegable, e é evidente, ademais, que os resultados foron manipulados. Hasta aí estamos de acordo con vostedes. Pero o certo é que sí, temos que diferenciarnos de vostede nas formas. Nós temos claro que Nicolás Maduro non gañou as eleccións de forma legítima. Temos claro que o verdadeiro ganador foi Edmundo González, que foi despois subido a súa victoria. Pero que temos que criticar abertamente a quen pretende instrumentalizar a crisis venezolana para sacar uns votos. Despois de ver outra vez que en todas as cámaras se debatiu esta moción, no Congreso, no Senado, no Parlamento Europeo e incluso nos provinciais, estuvimos vendo como o Partido Popular utilizou a tragedia do povo venezolano como ariete contra o goberno. E agora veñen aquí a seguir facendo ruído e difundindo tamén bulos no seno deste Concello. Non ten sentido ninguna esta moción en este ámbito local. Porque eu creo realmente que con esta moción non axuda a Venezuela. Non axudan nin os venezolanos. É máis, é curioso que vostede non tivera deferencia, o aclarou na súa intervención, a diferencia de mudar ni un só dos puntos que estaban aquí. Punto 1, literal, vou non ler despacio para que a xente o escoite. Liderar diante da Unión Europea o recoñecemento do presidente electo lexítimo de Venezuela, Edmundo González, a que se produza unha transición pacífica do país cara a unha democracia plena. O reconocemento de Edmundo González como presidente de Venezuela xa o fixo o 19 de setembro o Parlamento Europeo. Vostede di, non, que hai máis cosas que facer, pero que ni siquiera foron capaces de mudar un punto dunha proposta de acordo porque xa llas preparan listas. Esta mesma moción que teño aquí do Partido Popular é a que se presentou na Diputación de Pontevedra. Aquí o único que vostede mudou foi simplemente o termo Diputación de Pontevedra por Concello de Silleda e veciños venezolanos por veciños de Silleda venezolanos. Foi o único traballo que fixo. O resto ven exactamente igual. Por eso repito que me parece un despropósito que vostede veña aínda que poda estar dentro do Reglamento Orgánico de Funcionamento presentando mociones in voce que nin sequera nos permite ver antes e nin sequera as traballa para poder facer unha defensa o máis lóxica posible. Eu vou seguir dicindo, mentras o PP utiliza a crise venezolana como un ariete político, e vou repetir, mentras o PP utiliza a crise venezolana como un ariete político contra o goberno de España, estamos demostrando que o compromiso real cos que fuxen da represión de Venezuela ten datos, e moitos datos. O goberno de España concedeu a protección a máis de 100.000 venezolanos, que vostede di aquí, que temos que protexelos, máis de 100.000 venezolanos, e seguirá traballando para garantir os seus dereitos mentras exiximos transparencia nas eleccións de Venezuela. Porque temos que exixilo, transparencia nas eleccións de Venezuela. Nós temos moi claro que a decisión que adoptou o Parlamento Europeo é moi importante e tamén defendemos que o Goberno de España decidiu de maneira responsable esperar a que se verifiquen todos os resultados das eleccións electorales en Venezuela para tomar unha posición formal. Porque senón, que queren que fagamos? Que cometamos o mismo error que cometimos cando reconocemos a Guaidó? Para que sirve o reconocimento de Guaidó? Para dividir a izquierda
para dividir a oposición de Nicolás Maduro. Foi para o único que sirveu. Entón, volvemos a cometer o mesmo error? Eu penso que non. Eu lle pediría, sen máis, que retirase esta moción, que eu creo que todos os que estamos aquí defendemos e defenderemos os venezolanos de Silleda, os defenderemos sempre, estaremos seu carón nas súas reclamacións e demais, pero isto non me parece máis que unha utilización torticera da súa trama para rascar unos votos, nada máis. Bueno, volve usted ás consideracións de utilización torticera. Eu non sei que ve de torticero nesta moción, na que o único que estamos pedindo son as cousas lóxicas. As cousas lóxicas e que nos están pedindo os veciños de Venezuela. E se trae esta moción aquí é porque os propios veciños de Venezuela tamén nos pediron que a trouxéramos aquí para que se pronunciase o Concello. Porque o que non ten ningún sentido é que tendo claro que o ganador foi Edmundo González se vote en contra de reconocelo como presidente. Usted novamente volve a decir, oiga, que non cambiamos o primeiro punto. Xa yo advertín, non é que non o cambiemos, estamos pensando en cambiálo, pero non cambiamos porque realmente, a pesar da situación e da evidencia na que se quedou o goberno de España e que despois tamén lle pasou na Unión Europea, quedan moitas cosas por facer e España, por os especiais vínculos que ten contra a Iberoamérica, debe de ter unha posición clara sobre este asunto e debe dar un apoio claro ao povo venezolano e non estar con medias tintas, que é o que está facendo agora mesmo. Por lo tanto, o que pedimos é liderar tamén esa transición pacífica do país cara a unha democracia plena. Non sei que ve usted de malo, nin que ve usted de instrumentalización, nin pedir que se produzca esa transición. Que pasa? Si traémonos unha moción, nos instrumentalizamos e intentamos aproveitarnos. Se atraen ustedes, non, ustedes son os garantes das liberdades. Aquí non se está instrumentalizando nada, está dando voz, como decimos, e aunque usted di que isto aquí non lle importa a nadie, home, teria que falar outro día cos máis de 40 veciños que se xuntaron na bandeira. Si lle importa ou non lle importa a situación na que están. Veciños que ainda a día de hoxe, moitos non querían salir, porque non decían que falaran entre eles por medo, estando en España. Entón, que usted nos venha a decir que instrumentalizamos, que decimos que a situación que están vivindo é dramática. Moitos ainda con familiares en Venezuela. Moitos todavía con gran parte da súa vida ali e nunha situación na que aquí están en situacións moi complicadas. Por lo tanto, mire, usted verá o que fai. Xa demostrou que realmente pensa unha cousa e vota outra. Porque se ten claro que ganou, por que non o reconoce como presidente legítimo o señor Edmundo González? Non ten ningún sentido. Nesta moción non hai ningún bulo. Ustedes son os que cando non lle vai por onde ustedes queren ou por tal, din que estos son bulos. Non, aquí non hai ningún bulo. Esta é a realidade que vive Venezuela. Esta é a realidade na que están agora mesmo. Con menos que só reciben educación 2 días a semana. Con xente que o que fan é, pois eso, adiantar a Navidad para intentar contentar. Con alimentos que lle dan, pois incluso en mal estado, que é o que nos comentaban outro día moitos dos venezolanos que se reunían na bandeira. Home, nos enterámonos por redes sociales de todas esas concentracións que había e realmente, bueno, resulta chocante que ustedes nin siquiera se enterasen, non? Eu creo que máis ben aquí ao final o que estamos é atados por unhas decisións de partido e atados por unhas decisións que realmente nada benefician os veciños e a toda esa xente que retornou de Venezuela e que nos está pedindo simplemente sentirse acompañados nas súas reivindicacións e simplemente que os apoyemos a hora de pedir e de exixir estas cuestións. Bueno, tamén se decía do Bloque Nacionalista Galego que pasan moitas cousas no mundo, entonces, claro, isto non o van a apoiar. Eu creo que, sí, en Israel e en Palestina está vendo unha situación moi complicada e cando din ustedes que isto non ten nada que ver co Concello de Silleda, que estamos en cousas tal, eu reitero, iso ten moito que ver co Concello de Silleda.
Hai moita xente retornada de Venezuela, hai moita xente que veu nos últimos anos. Eu poñerei un exemplo. Na clase do meu fillo, na bandeira eran 9 rapaces. Nos últimos 2 anos apareceron 4 rapaces máis retornados de Venezuela. Pasaron de 9 a 13, solo de tal, que viñeron cas súas respectivas familias. Aféctanos e aféctanos moito, e afecta a moitos veciños que temos en noso carón, e polo tanto eu creo que hai cuestións nas que non debe haber tibieza, independientemente do signo que sea o goberno que intente impoñer esa situación, pero está avalado e está contrastado por todos os observadores nacionales do que pasou en Venezuela, do que sigue pasando, e evidentemente non é de recibo. Por lo tanto, nos si apoyamos esta solicitude solicitudes e son cuestións que nos veñen planteadas desde os povo venezolano e dos veciños venezolanos retornados, e por lo tanto vamos a seguir mantendo e vamos a seguir defendendo neste plenario. Vou tutearte, Ignacio. Eu creo que se realmente che preocupase a comunidade venezolana de Silleda, pois despois de falar con eles traeríasnos aquí os seus problemas. Se a cadra, pois hai xente que ven aquí que necesitan axuda social, podemos ver que problemas pode haber de integración, como axudar os nenos, como axudar as familias a integrarse, a conseguir traballo, etc. Nos desde aquí, desde o BNG de Silleda, que é o ámbito que xestionamos e o que coñecemos, estaríamos encantados de estudiar esa moción, as súas problemáticas específicas e que poidan ter. Seguro que hai moito traballo que facer con esa xente para axudarlos a convivencia aquí en Silleda. Dito eso, falas aquí como se fora unha conversación de taberna cando este o pleno de Silleda, e no pleno de Silleda, pois, a mí gustaríame que faláramos con datos, non do que opinamos do que é un presidente nun país ou noutro, porque honestamente pois non temos eses datos, e postos a falar poderíamos debatir sobre moitísimas cousas. Por iso decimos, claro que ten relevancia, o que ten relevancia o que podemos solucionar desde aquí, desde Silleda. Pois falemos. Pareceme interesante o caso dos nenos e nenas que veñen de Venezuela, que necesidades poden ter, como podemos axudarlos. Hai algúns que teñen problemas de, non sei, acceso á vivenda, á vestimenta, teñen alimentación, non sei, por poñer un exemplo, pareceríame interesante, e iso sí que demostraría unha auténtica preocupación polos veciños e veciñas de Silleda. O que estás intentando facer é sacar uns poucos votos, non 40, son 15. Eu creo que, ademais, creo que lle faz un fraco favor á comunidade venezolana poñéndote aí diante deles na foto. Honestamente, creo que ti e o vosso partido facedes un fraco favor á comunidade venezolana usándoos como arma política, colocándoos no centro do debate político cando non teñen nada que ver. Desde aquí, desde o Concello de Silleda, o que podemos facer é axudar a esa xente que ven aquí en moi diversas condicións, porque hai de todo. Si falamos con eles, pois hai de todo, e algúns necesitan axuda, outros non, e iso que podemos facer, e nós desde o BNG vamos estar sempre aí para axudar a esa xente. Hasta aí podemos decir. Ahora, facer un debate de taberna sobre quen ganou as eleccións, pois sí, podemos facer aquí un debate e rirnos e xogar, pero non é serio que o pleno de Silleda entre nese ámbito de faladurías. Ben, eu coincido co argumento que acabas de esgrimir xerado neste momento, o 100%, e por iso quero mandar un mensaxe aos veciños e veciñas que están escoitándonos tamén hoxe aquí, e que seguramente moitos deles sexan veciños e veciñas venezolanas, que nos entendemos a súa petición, entendemos as súas necesidades, que estamos a súa disposición para axudarlles en todo o que precisen na incorporación en este país. De feito, nos servizos en benestar social atendemos a un número importante de persoas venezolanas, tamén ucraínas, tamén peruanas, tamén uruguayas, que tamén están aquí, que estamos atendendo a todos eles con maior rigor posible e con maior axuda. Tamén os invito a que, por suposto, que nos conviden cando queiran as súas accións de denuncia, que estaremos dispostos a estar ao seu lado na reclamación das súas demandas,
que aquí non estamos atados polas decisións de ningún partido político e que o que quero que se sintan acompañados dentro das súas casuísticas. E por iso, dende o Partido Socialista, oímos a absternos en esta votación para permitir que esta moción salga adiante cos votos do Partido Popular, pero o facemos porque consideramos que non podemos repetir os errores que se cometeron no pasado e que non nos levaron nunca a unha solución real. O decía antes, o recoñecemento de Guaidó no 2019 non produjo ningún cambio significativo en Venezuela. Ninguno. E máis, divideu, como dixen antes, a oposición e fortaleceu a Nicolás Maduro. Non cometamos de novo os errores que xa cometimos. En Venezuela faltan liberdades, faltan garantías democráticas, pero non podemos precipitarnos a un recoñecemento sen contar con garantías sólidas de transparencia dos resultados electorales. Eu creo que o que ten que facer o Goberno de España, a Unión Europea e o resto dos gobernos de todo o mundo é buscar unha solución que sea negociada, que sea duradeira e baseada en feitos verificables e non en xestos simbólicos. E isto non é máis que un xesto simbólico que está pedindo vostede aquí. Por lo tanto, termino. Veciños e veciñas de Venezuela que está executando o seu pleno, entendemos as vosas peticións, imos absternos para garantir que esta moción salga adiante co voto do Partido Popular, pero o que temos moi claro é que non vamos a participar no seu ruído e na súa confrontación entre cidadáns. Nada máis. Ten a palabra o Partido Popular. Sí, bueno, simplemente un par de cuestións, o sea, bueno, que o representante do Bloque Nacionalista, isto ya parece que é unha conversación de taberna, bueno, pois realmente non estou de acordo. Hai evidencias máis que suficientes, e así o atestiguan os distintos observadores internacionais que participaron para falar de cales foron os resultados que houve en Venezuela. Por lo tanto, non estamos falando de contos de taberna, sino que é algo que incluso, como decimos, na propia Unión Europea se levou a cabo ese reconocimiento, co cual, se a usted, pois eso tamén lle parece que ali son contos de taberna o que falan, pois nos entendemos que non. Bueno, é curioso, como sempre, cando non son ustedes os que van ás manifestacións, entonces nos manipulamos e intentamos e facemos un flaco favor a todo o mundo aparecendo, porque nos non somos dignos de aparecer en ningún lado. Pero nos somos tan dignos de aparecer e de apoiar a esa xente que se está manifestando como cando van ustedes a calquera outra manifestación. E, por lo tanto, desde aí, simplemente, o respeto, porque acudimos simplemente como veciños e ante a demanda deses veciños para que os acompañemos. Por lo tanto, non ten máis situación que esa. Evidentemente, usted decía cousas concretas. Eu podo decir, porque me acordaba ahora mismo de cousas concretas, realmente, non sei se foi na anterior legislatura, inclueuse a petición deste grupo que nas ordenanzas relativas a servicios sociales se incluíse ao final pois un pequeno apartado no que se dixese que incluso naqueles casos no que non se cumplisen todos os requisitos para acceder a esas axudas, mediante un informe motivado das asistentes sociales se poidese acceder a esas axudas. E iso fíxose precisamente porque había moita xente que estaba en situacións, e a xente que ven normalmente retornada destes países teñen que pasar 6 meses hasta que podan solicitar calquer tipo de axudas ou hasta que podan facer determinadas cuestións. E por eso incluíronse esa regla xenérica, non para que xa teñan que acudir a un e a outro, sino simplemente para que teñan ese dereito. Por certo que despois, moitas veces, polo contacto diario, acuden e pídenos información e derivámoslo a onde temos que facelo. Por lo tanto, non lle queba a menor dúbida que nesas cuestións concretas e do día a día cos veciños que están retornados, e como digo, precisamente porque teño contacto con moitos deles, porque moitos son incluso veciños do propio bloque, pois evidentemente axudámoslo en todo o que podemos, tanto a nivel personal como dentro do partido. Por lo tanto, sí que facemos cousas concretas, pero tamén en determinados momentos hai que ter determinados símbolos e facer determinadas declaracións de apoio. E este é o momento no que creo que deberíamos de facer esa declaración de apoio, sobre todo, por todos os nosos veciños que, como decimos, están sufrindo esta situación ás súas carnes. Ben, pois procedemos logo a votación da moción. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións?
Queda aprobada cos votos a favor do Partido Popular, os votos en contra do BNG e a abstención do Partido Socialista. Seguimos o seguinte punto do orde do día, que son rogos e preguntas. Ben, ten turno de palabra o portavoz do Partido Popular. Bueno, das respostas ás preguntas por parte deste goberno, dado que en relación ca quinta dice que esta pregunta dirixida ao goberno non procede. É dicir, nos podemos preguntar o que temos por convinte. Por lo tanto, solicitamos que se nos diga exactamente que o que pasou en relación con esa cuestión. Digamos, se non nos quere contestar, pois non nos conteste, pero non diga que non é procedente, porque realmente as preguntas son procedentes. Mire, unha pregunta. Gostaría saber tamén, porque temos queixa de determinados veciños da parroquia de Vilar polos movimentos dunhos contenedores. Gustaríanos que se nos explicasen cales son os criterios para mover de sitio os contenedores nas parroquias. Estamos vendo tamén, comunicósenos por algún veciño que estaba tendo pois algunhas incidencias en relación con recibos de oral, e parece ser que lle comunicaron desde o propio oral que desde o Concello non se remitira o novo pexón. Queremos saber cal é a situación, se non se remiteu oral ese novo pexón para ter en conta a hora de facer as distintas valoracións catastrais, pois que se nos digan os motivos porque non se remiteu, e se se remiteu que se nos digan a fecha na data na que se foi remitido a este organismo. Houve algunhas queixas tamén en relación co punto limpio, porque está todo bastante desorganizado, hai un montón de escombros e de refugallos tirados por ali mal organizados. Gustaríanos que se tuviera unha maior sensibilidade co punto limpio e que se teña no seu debido estado. Tamén en relación ca parada de bus que hai, a marquesina que hai en frente ás casas baratas, parece ser que é insuficiente para os rapaces, que se mire a posibilidade de poder poñer unha marquesina un pouco máis amplia para que podan estar nesa marquesina, sobre todo os días que chove. En relación co SAF, ao fío do que xa dixemos na anterior intervención, que se tomen as medidas propicias e necesarias para que non se produzca esa sobrecarga no horario dos traballadores do SAF, sobre todo porque ahora mismo desconocemos realmente o número de horas, aínda que o pedimos en relación con determinados traballadores os registros de
entrada e saída, pero sabemos que en relación con este servicio fai un tempo había traballadores que tiñan medias jornadas ou simplemente traballaban en días sueltos, saber realmente que o que está pasando con esta cuestión e que se busque unha solución para intentar evitar que se siga producindo esa acumulación de horas extras por encima do que permite a lei nos traballadores. Estuvemos vendo tamén nos últimos meses como se levan facendo distintos arranxos nesta casa consistorial, na porta de atrás, hai zonas que teñen distintas deficiencias, como poden ser naquela rampa de acceso aos embellecedores que hai nas xuntas. Tamén vemos deficiencias na colocación do papel pintado, hai algún azulexo roto no baño do primeiro andar, vemos a situación na que xa se atopa o estacionamento traseiro, vimos que houve que comprar primeiro unhas máquinas de aire acondicionado. Entón, gustaríasenos que se nos dixera que se está facendo ou que proceso, se está facendo algún proceso de reclamación á empresa constructora en relación cas deficiencias que son apreciables á parte a simple vista para que se podan arranxar e, sobre todo, tamén o impacto que vai a ter, aínda que se decía que era un edificio eficiente enerxéticamente, toda esa instalación de aparatos de aire acondicionado, non sei se está barallado tamén a instalación de aire acondicionado en algunhas das dependencias nas que están sufrindo, sobre todo no calor, unhas temperaturas máis altas, que se nos diga un pouco tamén que o que teñen pensado en relación con esta cuestión. Gustaríanos tamén que se nos aclarase en relación co convenio de aparcamento dos zonas de Barrio do Campo, que en principio era por un ano hasta xullo do ano que ven, e vemos que realmente o que se pacta é que non é prorrogable e despois pactanse uns pagos mensuales unha vez que remate esa concesión ou ese convenio. Gustaríanos saber exactamente que vai a pasar ao finalizar ese ano e se o Concello ten previsto pagar esas cantidades que son bastante elevadas. Vimos tamén nas facturas unha comida oficial, ou iso que din ustedes, unha comida oficial. Nós non tuvemos conocimiento de que houbera ninguna comida oficial, creo que co señor Fondevila neste caso. Gustaríanos que se nos explicase a que se debe esa comida e se é unha comida oficial porque non se lle dou traslado ao resto dos grupos da corporación, dado que entendemos que nos actos oficiales deberíamos de estar, polo menos dársenos a oportunidade de poder participar. Usted decía que tamén que se está pagando no plazo de un día. Vemos no decreto de omisión facturas das que usted facía antes referencia, como a do Servicio de Atención ao Público do Mosteiro de Carboeiro, que entendemos que se corresponde con 3 mensualidades. Os motivos por que veñen as 3 facturas xuntas, porque aparte entendemos que unha persona que ten unha concesión que normalmente emite as facturas mensualmente e de repente veñen as 3 xuntas. Entendemos que non é un proveedor que emite esporádicamente facturas e que, polo tanto, pode despistarse, sino que é algo recurrente. E, sobre todo, porque non o vemos só con isto, sino que o vemos tamén con outras facturas nas que tamén vemos que se dá unha situación similar. Veolia, vemos que hai moitas facturas acumuladas. Queremos saber se se presentaron e houve algunha incidencia, se realmente se traen todas xuntas por algún motivo, ou se realmente se dan indicacións en relación con cando se deben de meter as facturas por rexistro para poder cumplir esas ratios, porque a verdade é que non nos dan os datos e, sobre todo, xa decimos, non son proveedores privados que podan
pois despistarse ao mellor ou non saber a dinámica de presentación das facturas, sino que son prestacións recurrentes e chámanos poderosísimamente a atención esa cuestión. Rogamos tamén o cambio do contenedor en Vilanova. Xa fai 2 meses e seguimos na mesma situación, os veciños síguense queixando, xa isto tamén é algo recurrente. Entendemos, bueno, pois non sabemos moi ben por que non se procedeu a esa sustitución e, polo tanto, que se nos den os motivos de por que se produce ou non se fixo o cambio todavía. E despois, como xa denunciamos, en relación ca obra de ampliación do Parque Infantil de Bandeira, que teña un plazo de execución de 30 días, transcurreu con creces ese plazo de execución, sin desde que o goberno municipal se faga absolutamente nada. Queremos saber que o que vai a pasar con esa cuestión, porque usted, cando nos denunciamos aquí determinadas cousas, sempre di que vai a ser implacable e que vai a facer moitas cousas, pero o certo é que pideuse a paralización da execución por parte da empresa e nin siquiera se lle contestou, simplemente hai un informe do técnico municipal, pero queremos saber que o que vai a pasar tamén en relación con esta obra, porque ao final os que están sufrindo os problemas e os que están sufrindo que non haxa esta instalación todavía feita, pois son os rapaces da propia bandeira. Por lo tanto, que se nos explique que se vai a facer con eso e que se tomen decisións para poder executarlo canto antes. Por parte do BNG? Pues perfecto. Contestaremos por escrito e antes de levantar o pleno. Sendo ahora que eu vou convidar os meus concelleiros a comer, se alguén se quere sumar a comer con nós, estarán benvidos. Moitas gracias e se levanta a sesión.